Ben, boas tardes a todos, aos veciños que nos acompañan aquí dentro público. E vamos a iniciar a sesión plenaria deste día cos seguintes puntos. Primeiro punto, aprobación das actas das sesións anteriores de data 11 de setembro de 2019, 7 de outubro de 2019, 17 de outubro de 2019, tamén 17 de outubro de 2019 e 21 de outubro de 2019. Tedes algún tema sobre estas actas? Ben, pasamos ao punto número 2, que é o expediente número 943/2019, que é a modificación do regulamento orgánico municipal. Sí, sométese ao pleno a modificación deste reglamento, xa foi levado e informado na correspondente comisión informativa. Eu, co permiso dos concelleiros e concelleiras, que xa o coñecen, primeiro porque está no expediente, porque ademais é a segunda vez, presentouse 2 veces a comisión informativa e ante que a primeira vez que ven ao pleno, vou omitir a lectura porque é bastante longo de a exposición de motivos e resumindo o que esta alcaldía propón e decide someter ao pleno da corporación aos efectos que estimen pertinentes o seguinte acordo. Primeiro, modificar a denominación do capítulo 4 do Reglamento Orgánico Municipal, pasando a ser das actas das sesións do Pleno e Xunta de Goberno e das resolucións. Segundo, modificar o artigo 35 do Reglamento Orgánico Municipal, así como o artigo 37, derogar o artículo 38 do Reglamento Orgánico relativo ás resolucións de alcaldía, establecer unha disposición transitoria coa redacción que consta no expediente, que dice, en canto non estean disponibles os medios necesarios para a implantación do sistema de confección de actas ao que se fai alusión no artigo 35, a redacción das actas en soporte electrónico seguirá deixando constancia escrita das opinións emitidas polos grupos políticos e concelleiros e concelleiras, xa sexa de forma literal ou simplificada. Sí. Bueno, só avancei na comisión informativa que non encontro que este punto sexa de vital importancia para os veciños do Concello de Ortigueira, a instalación e a implantación do sistema de videoacta, además de que, como vimos nos informes, terá un coste de inversión de 23.218,17 e o mantenimento por 14.400. Personalmente considero que unha vez que se implante isto, estes importes irían mellor destinados a becas de estudio, a axudas de emerxencia social, e non creo que os veciños, como dixen, de Ortigueira experimenten unha notable mellora para a aprobación deste punto. Considero que o que se ten que facer é transcribir as actas con maior rapidez e dar traslado o máis rápido posible aos acordos plenarios. Se queremos ser pioneiros como SADA e como FENE, a mí gustaríame máis seguir a línea de concellos como o de Cedeira, que na súa página web ten perfectamente, punto por punto, todo o acontecido no Concello de Ortigueira. Non teño máis nada que dir. No Concello de Cedeira, perdón. Ben, sí, Quita. Gracias, señor alcalde. Lo que se nos pide hoy, ahora, en este momento, es que aprobemos una modificación del reglamento del ayuntamiento para poder utilizar lo que en adelante voy a llamar la videoacta. Es decir, la reproducción y almacenamiento en formato digital de las sesiones del ayuntamiento. Evidentemente, esto es un avance y una introducción del ayuntamiento en la modernidad, en el siglo XXI. No cabe duda, como dice el secretario en su informe, que hay unas ventajas incuestionables en cuanto a ahorro de tiempo y dedicación, indudable. No creo yo que el ahorro en dinero, que también expone el señor secretario, sea el mismo. Pero bueno, aun pensando así, sería deseable, en caso de aplicarlo, que además de las sesiones municipales del Ayuntamiento Pleno, también se grabaran, ya que están hablando de un sistema portable, que se grabaran las comisiones de gobierno, que se grabaran las comisiones de asuntos generales, la misma comisión económica de los presupuestos e incluso la Junta de Portavoces. Ya puestos, lo grabaríamos todo. De todas formas, esta modificación del reglamento tiene añadida
una disposición transitoria en la que explica que no se va a aplicar tal medida en tanto en cuanto no dispongamos de los medios necesarios. Vamos a ver, ¿por qué no hacemos las cosas como Dios manda? No poner el carro delante de las vacas. Primero, elaboren ustedes el proyecto y el informe del aparato necesario en todo lo que se estimula, que parece que medio ya lo tienen pergeñado. En segundo lugar, consigan la financiación para ello a través de subvenciones, o como sea, porque me parece muy gravoso gastarse el dinero, que como ya decían antes, a lo mejor está mejor usado en otras cosas. Si tienen ustedes financiación, estoy seguro de que hay subvenciones en Europa o en el Estado, incluso en la Xunta, para modernizar los concellos. Una vez conseguido esto, entonces estaremos en disposición de modificar el reglamento y aplicarlo, sin necesidad de disposiciones transitorias. No estamos en esa fase todavía. No, ya, por eso lo digo, que lo lógico es hacerlo al revés. Estamos en la fase de estudio, claro, pero para presentarte una subvención tienes que tener un proyecto, tienes que saber de qué estás hablando. A ver, con todo mi respeto, se están ustedes presentando una modificación del reglamento para adaptar la videoacta. ¿Por qué vamos a modificar el reglamento si no tenemos los medios para modificarlo? Ya lo haremos cuando tengamos los medios, que es lo lógico. Luis, es un paso dado. Bueno, vamos. Carlos. Boas tardes a todos, señor alcalde. Primeiramente, felicitado polos resultados do domingo no Partido Socialista e a Belén pola nova Concejalía de Educación e Cultura. En este punto, a nosa posición é que estamos a favor de que se inicien os trámites de modificación e non temos nada máis que decir en este particular. Muy bien, muchas gracias, Auri. Nada más. Bien, vamos a pasar, pasamos luego a votación. ¿Y votos a favor? ¿Votos en contra? A favor, no sé, en contra, progreso. Bien, progreso punto. Y siguiente punto, expediente número 1163/2019, nomeamiento dos representantes da corporación en órganos supramunicipais e en outros órganos colexiados de competencia plenaria. Ahorita está. Sí, traes ao pleno a proposta de nomeamento dos representantes da corporación en órganos supramunicipais e outros órganos colexiados de competencia plenaria polos seguintes motivos. O pasado día 5 de xullo de 2019, o pleno da corporación acordou nomear ao titular da Consellería de Educación, Cultura, Deportes, Festival Internacional do Mundo Celta e Xuventude como representante do Concello de Ortigueira nos consellos escolares de Escola Infantil Galiña Azul, do CEI José María Laje e do IES de Ortigueira. Con data 23 de outubro de 2019, a Alcaldía modificou o réxime de delegacións das áreas municipais, resultando que a Delegación Especial das Áreas de Educación e Cultura recaeron na titular da Consellería de Igualdade e Atención á Veciñanza. En congruencia con esta situación, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, nomear os representantes do Concello de Ortigueira dos seguintes organismos: Consello Escolar da Escola Infantil Galiña Azul, Consello Escolar do CEI José María Laje e Consello Escolar do IES de Ortigueira, a Concelleira de Educación, Cultura, Igualdade e Atención á Veciñanza. E segundo, deixar sin efectos nomeamentos efectuados o pasado día 5 de xullo que afecten a ditos organismos. Moitas gracias, Auri. Bueno, solo quero desexarle moita sorte á señora Bello na nova concejalía e quedalle moito traballo por facer e a mí personalmente é unha concellería que me dá moito respeto. Moita sorte. Gracias, Nosotros no tenemos nada en contra de que se cambien concejalías. Le deseo mucha suerte a Belén con la que le cae y simplemente hacer ver que sorprende un poquito el hecho de que las competencias que iba a asumir el concejal Ángel Lozano, una especie de superconcejalía con 5 concejalías, que recordar, ¿no? Educación, Cultura, Deportes, Festival Internacional Mundo Celta y Juventud. Como parece ser que, dado que no tiene retribuciones, no puede asumir tanta responsabilidad, entonces se la pasa a la concejal Belén, que asume otras 5, y que aunque ella no tenía pensado tener retribución, parece ser que sí que está dispuesta a asumir la responsabilidad. Repito, enhorabuena y adelante con el resto, no tengo nada en contra.
Ministro, claro, no es un tema de retribucións. No, he dicho que parecía, no he dicho que lo sea, ¿eh? No, pero claro, non é un tema de retribución, un tema de que Ángel, nese suposto, el collería excedente no seu traballo e estaría disponible no Concello para desempeñar todas esas funcións. Se el non puido facelo porque no seu momento non se levou a cabo ese tema, pois eu teño que reorganizar o goberno e asumir Belén que a miña axuda e a de Ángel tamén a de todos a Concellería de Cultura. Non é un tema de retribucións. Me parece bien. Nada, desearle muchísima sorte, Belén, e que de aquí ao que queda de legislatura, pois, teñas acertos, é o que che desexo. Espero traballar e conseguir o máximo posible. Sei que vai ser así. Bueno, pasamos logo a votación. Votos a favor. De unanimidade. Punto número 4, é o expediente número 1153/2019, modificación orzamentaria na modalidade de crédito extraordinario. Gabi? Sí, tras a pleno a seguinte proposta. En relación ao expediente relativo á aprobación da modificación de créditos número 42/2019 na modalidade de crédito extraordinario número 3/2019, financiado por baixa por anulación, emítese a seguinte proposta. Ante a existencia de gastos que non poden demorarse ata o exercicio seguinte para os que non existe crédito no vixente orzamento municipal, faise preciso a modificación de créditos número 42/19 do orzamento en vigor na modalidade de crédito extraordinario número 3/2019, financiado por baixa por anulación, segundo queda justificado na memoria que se acompaña ao presente expediente que vostedes teñen no expediente que se lle remite. Con data 24 de outubro de 2019, memoria da Alcaldía na que se especifica a modalidade de modificación do crédito extraordinario financiados por baixa por anulación. Con data 24 de outubro emiteuse informe de intervención da proposta da Alcaldía. E propónse aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 42/2019 na modalidade de crédito extraordinario número 3/2019 financiados por baixa por anulación de acordo co resumo que tamén figura no expediente. Os banditos gastos financiense con cargo a anulacións ou baixas de crédito de outras aplicacións de orzamento vixente non comprometidas cuxas dotacións se estimen reducibles en perturbación do respectivo servicio. Ademais, queda acreditado o carácter específico e determinado do gasto a realizar e a imposibilidade de demoralo a exercicios posteriores. A inexistencia no estado de gastos do orzamento de crédito destinado a esa finalidade específica que deberá verificarse no nivel en que estea establecida a vinculación civil. Ben, gracias. Isabel. Bueno, no anterior pleno, no apartado de rogos e preguntas, eu fixen unha pregunta que me gustaría saber en que partida presupuestaria se sacou o crédito para cambiar os tapetes das pistas de patio. Bueno, pois esa pregunta xa vamos ter resposta agora porque vai a esta modificación de crédito. É dicir, que vostedes, cando compran os tapetes para as pistas de pádel por un importe de 13.730,72, non había consignación presupuestaria. Entonces, ahora o señor proveedor deses tapetes ten que esperar a esta modificación co que conleva a exposición pública e esperemos que se faigan todos os trámites para que cobre a final de mes. A este súmanselle xa non sei cantas modificacións, reconocimientos extrajudiciales, etcétera, etcétera. Xa na anterior legislatura tiñamos ese defecto e agora parece ser que continuamos co mismo defecto. Contratanse as cousas e despois míranse a ver se hai cartos. O informe de intervención está claro, son repetitivos, en pleno tras pleno. Na maioría das facturas non se dá cumprimento aos requisitos que deben cumprir os contratos menores, sin persuízo de que poderíamos estar ante fraccionamentos e superación do importe do contrato menor, de acumular varios traballos facturados ou por superar o prazo dun ano, o que ven sendo informado de forma reiterada por esta intervención, como pode observarse nos informes de fiscalización de facturas emitidos anteriormente. Tamén falamos da lei de contrato do sector público, que non existen expedientes de contratación.
non existen expedientes de contratación dos correspondientes servicios, polo tanto, a aprobación destas facturas carece de cobertura dun contrato administrativo. É dicir, isto é máis e máis do mismo. É legal o que se está facendo, evidentemente, pero isto se houbera un presuposto que xa, de momento, estamos no mes de novembro, todavía Enaide se puxo en contacto con nosotros e teñen a necesidade de poñerse en contacto con os grupos da oposición para chegar a un entendimento, senón isto vaise generar en recoñecementos e modificaciones de crédito. Non teño máis nada que dicir. Para que conste, nunca me voy a oponer, nunca mi grupo se va a oponer a que proveedores de servicios de este ayuntamiento dejen de cobrar por los trabajos o servicios que prestan. Nunca. Pero no me pidan que comulgue con la manera de pagarles. En esta modificación se pone en evidencia una forma de hacer o de pagar servicios prestados de una manera, cuando menos, irregular. Se han contratado suministros y obras sin disponer de partida presupuestaria, incluso sin expediente tramitado. Y según el informe, no lo digo yo, se lo dice la interventora, según el informe de intervención y además del texto refundido de la Ley de Regulación de Haciendas Locales, son actos nulos de pleno derecho. Repito, no lo digo yo, se lo escribe bien clarito la interventora y le hace un reparo suspensivo. Y aquí no estamos hablando de dar servicio a los ciudadanos, de utilizar las modificaciones legales para pagar cosas necesarias, como puede ser la adecuación o preparación del aula para los servicios para el aprendizaje de los de... Se trata más bien de obras como es el cambio del césped de las pistas de pádel, foto de concejal de turno en redes sociales incluidas, el poner un pared LED en la Alameda, por citar algunos de los ejemplos de estos servicios cuya única finalidad, diría un mal pensado, que no tienen más que la de la propaganda preelectoral. Señor alcalde, yo sé que usted va de buena fe, nada más lejos de sus intenciones, claro, pero esto es lo que parece. Vamos a intentar, por favor, no caer más en este tipo de disparates. Bastante tenemos con tragarnos los que no nos queda más remedio que tragar. Bueno, yo te aclaro que por el tema electoral no se hizo nada. Ya le he dicho que yo la imposición del césped artificial de las pistas de pádel era una demanda. Es una demanda que para ellos es urgente, es importante. Nosotros fixemos, y por parte de tanto do técnico de deportes como da Consellería, Ángel está aí, fixo o que se puide para cambiar este TC. Podría ser unha reparación, que era a nosa intención, por reparación non entrou, enténdese como inversión. Se vai como inversión, ten que ir aquí. Nosotros non se podía facer de outra forma. Se se podía reparar, te reparabas. Non sei se tens que decir algo sobre esta. Una demanda ya de hace 2-3 años, son los primeros tapetes que tenían las pistas de pádel desde que se hicieron, y yo creo que ya era hora de cambiarlo. Ya con los usuarios era algo urgente para ellos, ¿no? Bueno, para nosotros, para os que son o pádel, seguro que é moi importante. Non digo urgente, pero importante. No cabe duda. Bueno, sobre que comentaron xa os compañeiros, para non volver a falar sobre o mesmo, é o que lle decimos casi sempre ou sempre, non? A improvisación de como paga vostede, saca de aquí, pon ali e tal, e facendo mención un pouco no carácter preelectoral, pois sí que me chamaron a atención 3 facturas, non? De aglomerados o 30 de abril en varias esas limpeza de pistas, tal. Vostede lle criticaba a outros, non? Que estaban antes que vostede, pois que utilizaban antes das eleccións para aproveitar, para facer pois, pistas, cousiñas e tal, e vostede ven facendo aquí o mesmo. Eu acaba de decir o Dr. Pita, e eu lle reúno un pouco nesto para que non se poida, si se pode, pois facelo antes, non? Porque se non parece que é por isto, non? E dicirle que temos aquí unha interventora que lle está dicindo continuadamente
debe indicarse que el artículo 28 da Lei 19/2013 de 9 de decembro de Transparencia, Acceso a Información e Bo Goberno indica que constitúen infraccións moi graves, entre outras a realización de gastos e pagos sen consignación orzamentaria. E logo se queixa vostede de que hai logo problemas. Claro, hai problemas porque yo están advertindo e vostede non fai nada para solucionarlo. Nosotros yo dicimos moitas veces, e levamos con este pois algúns plenos, este seguía o segundo ordinario, e non fai vostede nada por evitar que teñamos que volver todos os días con estas cousas, non? Eu lle pido encarecidamente que intente facer as cousas de outra maneira, quere dicir, ben, e esperamos que a señora Auri pois nos chame para empezar a falar dos presupostos que son tan necesarios para que isto non suceda e podamos facer cousas, vamos a decir, que correctamente, non? Que sería o que todos pretendemos e queremos para que o bon funcionamento do Concello redunde en que os cidadáns teñan mellor atendidos. Moitas gracias. Eu podo dicir que intento facer todo o mellor que poden, e se non podo facer de outra forma, pois eu teño que resolver. Para nada e nada preelectoral no tema dos asfaltados das pistas, pois sempre unha necesidade e estamos traballando durante todo o ano neso. E o tema dos presupostos dá moito de sí, e sabemos que todo isto que é porque necesitamos uns presupostos novos, salen todos os plenos. Tan pronto acabe, que eu lle estou dicindo casi a diario, a Auri, pois se lles convocará a todos e verán os presupostos, e se está de momento, estamos resolvendo e recollendo datos de todas as concellerías, tamén de intervención, que necesitamos aí un dato importante, algo que necesitamos de nóminas de diputación, e non estamos parados, pero eu digolle que me gusta facer as cousas ben, en todo na miña vida. Auri, esa palabra se me explica. Nada, solo moi brevemente, porque xa respondeu que, evidentemente, esta situación que non é agradable, evidentemente, que teñamos que traer como goberno aos plenos estas modificacións, gustaríamos non ter que facelo, pero non por non vir aquí a dar a cara, non pensen eso, porque evidentemente cando temos que facer isto porque hai proveedores que levan un tempo sin cobrar, e por tanto entendemos que esa é a nosa prioridade e por eso o facemos, non porque nos guste facer modificacións de créditos nin pasar cartos dunha conta a outra. Evidentemente é unha situación importante e unha das causas é que levamos 2 anos co orzamento prorrogado, efectivamente, desde o ano 2017, por tanto a final de ano as partidas están agotadas, en alguna delas, como é o caso da inversión, non hai partida e hai que facelo deste xeito, con unha excepción. A homologación da aula do centro de formación para dar a formación sociosanitaria que entendemos, e así o temos falado nas distintas reunións e nas comisións en algún pleno, que é urgente e que urge dar esa formación, entendemos prioritario e por eso ven este expediente para poder habilitar e que teña habilitación a aula canto antes e poder empezar o curso canto antes. Con respecto aos orzamentos, non está terminado o borrador, a min non me gusta, e comprobarán ustedes, ao largo do tempo facer as cousas a medias e, por tanto, pronto os chamarei cando teñamos o borrador terminado. Digo borrador, porque evidentemente son os orzamentos que imos a negociar. Temos, pero queremos tamén negocialo con toda a oposición e quero presentarles un borrador medianamente acabado. É certo, como dicía o señor alcalde, que nos falta fundamentalmente, unha das partes fundamentales do orzamento, que é a parte de personal, todos esos datos hai que cargalos todavía e algo máis, e que o demais está avanzado o borrador. Se por mí fora, hoxe estaríamos aquí votando os orzamentos do Concello de Figueira e sinto decir que non pode ser. Para completar o que acaba de decir Auri, a parte de personal condicionamos todo o presupuesto e oblíganos a cargar todos os datos no programa este de Diputación, todas as nóminas de todo o persoal do Concello e saber exactamente a cantidad que nos vai a salir de líquido, de retencións e de seguridade social e de todo. Por eso necesitamos ese dato cantantes para que podamos seguir. O resto está. Ben, pasamos logo á votación deste punto.
Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, seguinte punto é o expediente, punto número 5, expediente número 1173-2019, que é modificación orzamentaria na modalidade de suplemento de crédito. Paula. Sí, traese a seguinte proposta en relación co expediente relativo á aprobación da modificación de créditos número 43 do 2019 na modalidade de suplemento de crédito número 2 do 2019 financiado por baixa por anulación fais a seguinte proposta ante a existencia de gastos que non poden demorarse até o exercicio seguinte para os que non existe crédito no vixente orzamento municipal faise preciso a modificación de créditos número 43 do orzamento en vigor na modalidade de suplemento de crédito número 2 do 2019 financiado por baixa por anulación segundo queda xustificado na memoria que acompaña ao presente expediente. Propónse aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 43 do 2019 na modalidade de suplemento de crédito número 2 do 2019 financiados por baixa por anulación de acordo co resumo que tamén figura no expediente. Os devanditos gastos financianse con anulacións ou baixas de crédito de outras aplicacións do orzamento vixente non comprometidas cuxas dotacións se estimen reducibles sen perturbación do respectivo servicio. Ben, gracias, Isabel. Sí. Bueno, ahora é unha modificación de suplemento de crédito e, polo menos, dúas empresas importantes que están prestando uns servicios básicos podrán cobrar, porque teñen pendientes desde xaneiro hasta xuño do 2019, no caso de Virxen do Carmen, 51.008,73 euros, e no caso de Viraxes, que é quen fai o mantenimento da piscina e fai as actividades nas parroquias, 35.554,54. Xa me dirá como estas empresas son capaces de aguantar todo estes anos, porque a partir de xullo temos que pensar que tampouco se vai pagar, porque non hai consignación presupuestaria. Non hai consignación presupuestaria porque non hai un expediente de contratación, nin para a axuda a domicilio, nin para o mantenimento, nin para as actividades de piscina, nin para nada. É dicir, volvemos ao mismo. E estamos falando de contratos maiores, non estamos falando de contratos menores. Gustaríame de cara ao ano 2020, cando empezan a facer os trámites para a contratación de ditos servicios, porque o 2020 estamos aí. E tamén me choca un informe dunha persoa, un técnico de servicios sociales, no que tamén se vai dotar unha partida para a equipación do persoal da axuda a domicilio. Este técnico di que a última equipación que se lle entregou ao servicio de axuda a domicilio, que para min é un dos servicios fundamentales deste Concello de Ortigueira, data de outubro do 2016. É dicir, as nosas traballadoras da axuda a domicilio non teñen o seu uniforme, o último dos 2016. Pon que en maio do 2018 se emiteu un informe que era necesario esa equipación. É dicir, hai demandas de auxiliares que necesitan o calzado, os pantalón, as casacas, e os guantes. E por iso tamén ten que ir unha partida nesta modificación de crédito, de suplemento de crédito. Eu acórdome cando se fixo a última adxudicación destes uniformes. Isto non se pode permitir. Un servicio que para min é esencial neste Concello non se pode permitir. Aquí xa non estamos falando de que non hai presupuestos. Aquí xa é gestión. Aquí xa é traballo. E non sei máis que decir, que non podo explicar mellor. É dicir, que esta xente desde o 2018, que xa poñen en conocimento, que desde o 2016 non teñen, que foi a última adxudicación,
non teñen os seus uniformes para prestar o servicio. Remítome ao informe que aparece na documentación do pleno. Vale, bueno, aclarar unha cousa. No tema da axuda a domicilio, sí, de finais de 2016 entregouse un equipo e agora está se preparando para entregar outro equipo de material para eles. Belén ten xa nota de todo e o que estamos facendo. Xa, señor alcalde, creo que leo o informe do técnico que se solicitaron en maio do 18. Estou de acordo, pero algo sí que se comprou, que se puido e agora estás mirando para darles un equipo novo a todos. Algo faltou, senón non creo que o volveron a pedir. Pero este tipo de carencia, en este caso, non está afectando para nada o servicio. Home, eu non sei vostede, pero se por algo reclamarán, non? Bueno, non reclaman, poderse dicen eso e nosotros lo sabemos. E os técnicos tamén lo saben. Moi ben, Despois, perfecto. bueno, non está afectando o servicio de axuda a domicilio. Por outro lado, precisamente o tema de axuda a domicilio, o tema destas facturas de Vixe do Carmen, e hoxe xa saleu para o boletín oficial da provincia a publicación da bolsa para principios de mes. Xa se empeza cos trámites e vamos según o previsto, entón eso queda solucionado. E despois, por outro lado, o tema da empresa de servicios da Cristina, está Alberto, o técnico de Portes, acabando cos pliegos para sacala tamén a concurso. Non estamos parados, quero dicir que non é iniciar e que empecemos que vayamos, estamos traballando sobre ese tema. É simplemente aclarar estas cousas, porque, bueno, é importante que se sepan. Parados estuveron desde maio do 18, que é cando emiten o informe, pero, bueno, eu estou ao seu. Podemos aclarar isto. Es parecido al punto anterior, no nos vamos a oponer evidentemente a que el que presta servicios pues no pueda cobrarlos, que es lo que supondría el votar en contra, ¿no? Aquí además no estamos hablando de obras light o obras de dudosa finalidad. Aquí estamos hablando de servicios que prestan empresas que descargan muy mucho las necesidades de los vecinos. La empresa del Carmen, Girasis en Argentina, etc. Empresas que están prestando servicios de forma continuada y lógicamente tienen que cobrarlas. Sería estupendo que cobraran, quedaran a cero y pudiéramos plantearlos de otra manera. Lamentablemente no es así y vamos a seguir acumulando deuda con ellos, tendremos que seguir pagándolas y demás. A ver, la casaca, los pantalones, los zuecos y los guantes, hombre, las profesionales de ayuda a domicilio ejercen su labor incluso aunque sea en su ropa de calle y con unos meros guantes de tal. Es deseable y conveniente que se les renueve evidentemente las mudas y además sería deseable que tuvieran 2 por persona, no una sola, pero bueno, no creo que eso sea lo más importante. También estaría de acuerdo con usted si la publicación y creación de una bolsa solucionara el problema, pero para muestra un botón han creado ustedes una maravillosa bolsa en la Escuela de Música y estamos sin profesor de viento madera. Y eso que crearon ustedes una bolsa y se trajeron profesores de Ferrol para hacer la cosa. Bueno, pues ahí tiene el resultado de la bolsa. No se laman ustedes las heridas, que crear una bolsa de empleo no garantiza que tengan ustedes cobertura. De todas formas, lo que realmente ocurre con todas estas cosas es el hecho incuestionable de que sin presupuesto no van ustedes ni al lado de la esquina de al lado. Estamos esperando a ver si nos llaman ustedes para elaborar unos presupuestos que no es que tengan a bien consensuar con la oposición, es que no les queda más remedio que hablarlo con la oposición, si quieren ustedes aprobarlo. Ya tardan mucho, tardan muchísimo. Luis, lo acabo de explicar. Ya. Estamos esperando por los técnicos y por la Diputación para saber el importe que tenemos del capítulo 9. Repetir otra vez lo mismo no tiene sentido. Ya, pues no es porque nosotros... ustedes verán. Ya lo explicamos. Sí, ya. ¿Hay algo más? Enero del 20 está ya al lado. Y seguiremos igual. Bueno. Este punto número 5 pois é moi parecido ao punto número 4 e estou de acordo, como non pode ser de outra maneira, como interveño de último, pois recoller o que dixo Isabel e o que dixo o Dr. Pita e
ten que darse vostede conta de que os traballadores teñen que ter roupa para facer o seu traballo, e é importante. E despois falamos de guantes, porque claro, van a facer traballos, sí, o leo ali, non? No, perdona, guantes, hai guantes... Tes aí para ler. Guantes de sobre. 6.6. As luvas de talla 6 é probable que se agoten antes de rematar o ano. Bueno, perdón, espera, luvas. espera. É probable que se agoten antes de rematar. Guantes están... No, digo que é interesante que o traballador dispoña da súa roupa e do seu Solo material. temos que repoñer a roupa que teñen porque a roupa gastas. Entonces, pues vamos a dar Claro, igual que do ano 16 ou ano 19 claro que se gasta. me acuerdo. Igual que lle demos ao resto de traballadores que teñen un equipo completo, completísimo. Va. Estou de acordo. Digo que desde o ano 16 ata o ano 19 opirá comigo en que pasaron uns anos e que a roupa seguramente se deteriorou, teñen a necesidade, por eso demanda, de que se repoña esa roupa, non? Bien. E a propósito de lo que lle leín antes, eu vou a ler porque no punto número 5 a nosa interventora aquí presente pois volve a decir: debe indicarse que o artigo 28 da Lei 19/2013 de 9 de decembro de Transparencia, Acceso á Información e Bo Goberno indica que constituen infraccións moi graves, entre outras, a realización de gastos e pagos sen consignación orzamentaria. Por tanto, volvemos ao mesmo. E como non vou a volver a dicir o que xa dixen, pois me gustaría que se fixeran as cousas ben. Para iso ten vostede unha interventora e un secretario. Un lle vai a dicir a nivel xurídico que ten vostede que facer para non irse da lei, e a outra a nivel económico, pois está. Para iso están, para asesorar a vostede. Deixes asesorar. Moitas gracias. Xa deixo. Ben, pasamos logo a Rita Sandra. Sobre este, é que eu mismo, se temos outro punto máis que sea outro expediente, volvemos a repetir outro. Non, xa non te digo máis nada. Por hoxe, No, a mí sí me gustaría comentar algo, moi brevemente. Home, non sigan ustedes repetindo dos orzamentos que xa dixo o señor alcalde, como ben dixo xa, pero claro, xo teño recollido, pero miren, digamos o que digamos ou pagamos o que pagamos, eu estou segura, é o seu papel, evidentemente, a veces exagero, non? De que en este pleno, se facemos unha cousa, van a dar, non sei se facemos outra tamén. Si eu lle dixera agora que o mellor, en vez de chamalos a semana que ven, teño que chamalos dentro de 15 días, porque é preciso, estáse tramitando, están acabando, e vamos todo a prisa que podemos de sacar as licitacións, porque sería convinte que todas as licitacións de estas obras das que estamos falando e destas empresas que estamos falando se sacaran antes de facer o proxecto de orzamentos. Eso sería o desixable. Claro, cando viñamos aquí, da igual. Vostedes van a decir, dixo usted que iba a traer os orzamentos en noviembre, traenos vostede en decembro. Así que xa casi, pois, non sei se dicilo ou non dicilo. Pero estánse facendo, e ao mellor non nos dá tempo a facelas todas, porque o orzamento urxe e urxe moito, pero estamos as facendo. E sin que serva de precedente, eu creo que en todos os orzamentos de calquera empresa, pero por suposto dunha administración pública, ten que ir unha partida en todos os anos, en todos os orzamentos anuales, para roupa de traballo dos traballadores e das traballadoras que precisan. Estou convencida de que debe ser así. E se non hai, repito, estamos con un orzamento prorrogado, pero tamén estou segura que en ningún momento as traballadoras e traballadores da axuda a domicilio do Concello de Ortigueira se puxeron en risco por falta de luvas ou de guantes. Ahora, que o teñan deteriorado non vou a ser eu quen o negue, pero tamén digo e reafirmo o convencemento, o meu personal e o deste goberno, de que nos orzamentos ten que haber unha partida para a roupa de traballo, da axuda a domicilio, pero tamén para os traballadores e traballadoras que desempenhan o seu traballo. Ben, gracias. Votamos. Pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, sin costa. Siguiente punto, expediente número 1180/2019, que é a modificación da base 33 das bases de execución do orzamento. Auri. Sí.
Non, non me perdí, non estou perdido. Propónse ao Pleno o acordo de aprobar inicialmente as modificacións das bases de execución do Orzamento Municipal do Concello de Ortigueira prorrogado para o ano 2019 relativo á relación de subvencións nominativas no sentido de suprimir as seguintes, non sei se precisan vostedes que las lea ou non fai falta porque consta no expediente. Aprobar a modificación da base 33 das execucións do orzamento de xeito que quede redactada da seguinte maneira. As subvencións nominativas concederánse nos termos fixados nos orzamentos con cargo ao orzamento do exercicio 2019, preverse conceder as seguintes subvencións derivadas de convenios xa suscritos ou pendentes de suscripción entre o Concello de Ortigueira e as seguintes entidades que veñen relacionadas. Esa é a modificación da base 33. Ben, vale. Isabel. Vou explicar un pouco mellor. Se me permite a señora portavoz, a señora Vázquez. Cando se fai o presuposto no 2017, establecense unha serie de subvencións a unhas determinadas asociacións, bandas, escolas, Coral, Aspromor, IES, e naquel tempo tamén a Fundación Ortegalia, que tanto nos deu que facer despois, cando xa estaban en minoría, para cambiar eses 35.000 euros e destinalos para o fútbol, a máis para Aspromor. E agora, en novembro do 2019, pretenden anular parte desas subvencións de asociacións, corales, coros, asociacións de veciños, etc. Según dixeron na comisión informativa, porque nas poden xustificar ou non as utilizan. Pode ser que usted, señora interventora, teña razón, é que legalmente se poida cambiar a mediados de exercicio o destino das partidas presupuestarias que establece a base do artículo 33. Por la libre voluntad do alcalde, como dixo na comisión informativa. É posible que legalmente que se poida facer, pero políticamente non se debe de facer. É un error e é unha crisis de confianza. Esas asociacións que estaban no artículo 33 confían na institución e confían en que se realizan unha actividade legalmente recibirán esa compensación. Esas asociacións, bandas, corales, coros realizaron esas actividades, mantuveron a concesión do grupo, traballaron cos seus profesores nos seus locales, asumindo obligacións de confianza, e que o ayuntamiento iba a cumplir con ese convenio aprobado nas bases 33. Dixéronos que falaran con todas esas asociacións. O que a mí me transmiten non é iso. E firmarían ese convenio para realizar esa actividade. Agora o ayuntamiento, presidido por usted, dá un xiro e cambia. Pode facelo usted, debe facelo. Esa é a pregunta. Mire, eu penso que non. E seguramente os meus compañeros da corporación igual tamén o pensan. En novembro, ao final do partido, non se poden cambiar as reglas de xogo. É dicir, non hai os contratos, os convenios firmados. E aínda poden xustificar ditas subvencións. É dicir, propóñano o 2020, falen con todas as asociacións e establezan quen pode ou quen non pode, porque aínda falta un mes e medio para acabar o ano e que poidan xustificar. Se usted crees que debe cambialas, o meu deber é dicirlle que para min está usted equivocado. Eu, desde logo, o meu voto é en contra. Non teño máis nada que dicir. Es verdad que, según nos han explicado, perfectamente entiendo yo, en la comisión se trata de liberar el presupuesto, pues eso, de una serie de entidades que o bien ya no existen, o bien tienen, por no decir imposible, prácticamente imposible la justificación que permitiera el cobro, etcétera, etcétera. Entonces liberan ustedes unas para mantener otras. Bien, teniendo en cuenta que aun aquellas que sí están en condiciones de obtener
de justificar adecuadamente la subvención susdicha, el hecho de que se les adjudique no garantiza en absoluto que lo vayan a cobrar. Pero dicho esto, a mí esto me parece, no sé si bien o mal, no sé si tiene razón Isabel o no. Lo que a mí realmente me interesa es que el hecho es que en verdad las asociaciones culturales y deportivas son las que dan más vida a las parroquias y por eso creo yo que es imprescindible apoyarlas y ayudarlas desde el ayuntamiento. Pero hay un problema con este tipo de subvenciones y es que nadie al final queda contento. Los convenios se aprueban tarde, si se aprueban. Las asociaciones tienen problemas para justificarlas, tardan tiempo en cobrar y normalmente no se gasta dinero en lo que realmente se debiera de gastar. Destinamos un montón de dinero público a subvencionar distintas entidades, todas ellas muy respetables sin duda ninguna. No sé yo el que diga lo contrario, pero ninguna de ellas parece estar conforme ni contenta con la situación. Sinceramente, creo que tenemos que darle, en palabras de Auri, por otros motivos, una repensada a este tema de las asociaciones. Tenemos de pensar otra manera de apoyar a estas asociaciones y a estas entidades. Hay que partir de la premisa de que las asociaciones y las entidades subsidiarias de subvenciones no deberían depender de estas para subsistir, sino que estas concesiones económicas deberían de ser un incentivo más, un nuevo paso por la casilla de salida, pero no, en ningún caso, la razón de su subsistencia. Deberían ser simplemente un complemento de su actividad. Repito, tendríamos que darle una auténtica repensada a este tema. Sería bueno y beneficioso para el ayuntamiento y para las subvenciones. Y a lo mejor conseguimos que todo el mundo sea un poquito más feliz, que estamos llegando a la Navidad. Gracias, Filipe. De todas formas, sí me consta que Belén, que pode intervir ao final se quere, si falou con estas asociacións, podes dar o nombre das asociacións todas que se falou, para ver se iban a facer uso desta subvención ou non. Donde está o problema? Que se nosotros non facemos este paso que pretendemos facer agora, estes cartos que están aí acumulados a 31 de diciembre perdes. Non podemos dedicalos a actividades culturales como se pretende. Por eso se trae ahora aquí. Nos anos anteriores, unhas non fixeron uso da subvención e outras cambiou o seu sistema. Tal é o caso da banda de música de Ortigueira, que se lle paga por actuacións, non se lle paga por subvencións e non se lle pode duplicar o pago. E tamén o mesmo a escola de música, a escola de gaitas, págase por actuacións, non se paga por subvención. Esa é a razón. En todos os cartos que estaban previstos para a subvención están aí parados. A 31 de diciembre, perdes. Por eso se trae hoxe aquí este punto, pero bueno, mellor que ao final Belén fale quen son todas as asociacións o que falou con elas e queda suficientemente claro. Un inciso, nada más, pequeñito. La banda de música no es a la que se refiere a la retirada. La retirada se refiere a la banda cultural, extinta y desaparecida. Es lógico que se retire. La banda de música no tiene nada que ver con aquella otra. Vale. Es por eso. Te doy la palabra que al final Belén pode aclarar este tema. Para que non se podemos estar. Ben, o tema da lei de subvencións, todos os que reciben unha subvención está claro de que non viven da subvención. A lei de subvencións xa che prohíbe que sea así. Dache un tanto por cento do que é a túa actividade, non o total, senón xa non che dan a subvención. Dito isto, eu tamén falamos, no noso grupo, falamos con estas asociacións e, por exemplo, a do coro despasante si quere esa subvención de 2.250 euros e estaría disposta a firmar o convenio que dicen eles, non o sei, que xa teria que estar de anos anteriores, que nunca se chegou a firmar e que eses cartos nunca os chegaron a percibir, polo tanto, claro que a eles lles viñan moi ben estes diñeiros, non? E seguramente aí haberá máis. Polo tanto, eu estou un pouco con Isabel, non se poden cambiar as reglas en nada. Eu o que si lle digo é que a Concelleira de Cultura, que de cara ao ano 20, pois se abra unha mesa, e aí tamén estou co Dr. Pita, se abra unha mesa con todas estas asociacións e outras, por exemplo o Libro Vivo, que tamén se dirixeu a nosotros para decirnos que están nunha situación moi complicada e que sería necesario
bueno, pues que lle botemos unha mão, e seguramente con outras moitas que tamén hai, para que dinamicemos o rural, porque estas asociacións non debemos de pensar outra cousa máis que son dinamizadores e que son necesarios e fan moitas actividades, por lo tanto, temos que estar detrás deles como non pode ser de outra maneira. Por lo tanto, o noso voto neste sentido vai a ser negativo por estas razóns que lle estou dicindo. Hai unha asociación, polo menos destas que veñen aquí, que estarían dispostas a recibir eses cartos que veñen consignados e que, bueno, me gustaría que vostede falara con eles ou que a Conselleira falara con eles e chegaran, pois, este consenso. Eu xa digo que eu non falei con as asociacións, falou a Conselleira de Cultura. Eu simplemente revisaremos este punto por alusiones, si me permite. Sí, no, revisaremos este punto a final de ano e explicaría a pérdida destes cartos no exercicio. E de cara ao ano 20, pois eu creo que somos responsables tamén todos desta xogamos pérdida. a partida con unha nova legislación e que todo o mundo, pois, que eu creo que é poida mellor, justificar, non? visto que estas asociacións non poden ou non van a xustificar eso, miraremos o tema do coro de Espasante, a ver como é o caso, bueno, explicarás. Pero bueno, a mí dame pena perder casi 30.000 euros e non poder invertilos en actividades culturales de aquí a final de ano. Pero seguramente teremos outro pleno donde si vostedes falan con esta asociación en concreto, que eu falei con eles e eles non quererían perder estes cartos, si se pode amañar o desta asociación en concreto, pois, e as outras pois xa non naide quere ou non pode ou que sea justificar, porque si é verdad que falei con Farándula e dicen que xa non están interesados nesa subvención e hai outras que tampouco e tal, bueno, pois a partir de aí nosotros é un problema. Estou de acordo, pero faise agora precisamente no mes de novembro porque estamos hacia final de ano e por eso se ve que ninguna desas asociacións vai facer uso deses cartos, non é por outra razón. Que se pode facer en junio, pero en junio ainda teñen 6 meses. Eu sei que agora entre noviembre e diciembre, visto os anos anteriores, é moi difícil que empecen a eso. Entón, non quero perder eses cartos do presuposto. É por esa razón. Non queremos todos, claro, vostede entende que, habendo unha asociación que está neste particular e mo transmite, pois eu non podo votar a favor de que lle quiten. Por tanto, eu creo que estamos a tempo aínda de falar con eles, de solucionar o tema, volves a traer, e eu, sin ningún problema, o noso grupo está a favor de que se revienta o carto. Sí, voulle dar a palabra a Belén, e despois pido a palabra de Pito, despois de Isabel. Sí, non teño Belén. Como ven, hai dúas relacións de subvencións. Seguramente que os que lle pasan o de que non se falaron con eles son pode ser Nosa Señora das Neves e o coro de Espasante. Eu fíome dos técnicos que levan o tema de subvencións e cando me afirman ao 100% que non están en plazo de solicitar e cobrar, eu fíome dos técnicos que son os que están facendo o traballo. Co resto naide lle pode dicir que non falei. Falouse con todo. O Club de Pesca Deportiva non existe. Co IES da Ortigueira falouse. Ca Asociación de Espasante non se falou porque ao 100% me afirman que non se vai a cobrar, que non hai maneira. Pero se falou logo. Banda de música, bueno, vale, un fallo. Bueno, non Lo é fácil. admito. Valentín, Banda de música cultural falouse. Escola de gaitas falouse. Coral Polifónica Ortegana falouse. Farándula e Nosa Señora das Neves están no 100% de que me afirman que non se van cobrar. En ningún caso se xoga cas subvencións que teñen posibilidade que están polo outro lado. Con respecto ao que decía o señor Pita, pode contestar, sí, non? claro. Si se está traballando noutra maneira de aportar ás asociacións culturales e veciñales dunha maneira que podamos aportar dunha maneira equitativa según a demanda de cada un e que poidan entrar todos, todo tipo de asociacións que hasta ahora, non sei se o saben, non podían. Libro Vivo, eu reuníme con Libro Vivo, estou ao tanto de todas as necesidades que ten. Seguro que se as poño a enumerar todas, usted nas sabe. Seguramente sí. No, bueno, eu digo seguramente non, porque eu levo varias reunións con Libro Vivo. Eles saben, entón a mí o que me extraña é que usted me diga que despois de falar comigo
poñeres a miña mão ou estenderes a miña mão, me digan que van falar con ustedes, porque de momento non lles dixen que non a nada, non lles dixen que sí a todo, porque non podo, pero non lles digo que non a nada, sempre lles digo que eu vou mirar e vou intentar solucionar e aportar o máis que podo, nada máis, pero poden estar seguros de que non se quitou ninguna subvención sin mirar e remirar que non foran a perjudicar. Iso sí lle lo podo asegurar. Bueno, gracias, Belén. Vamos a seguir o orden. Isabel. No, pero vou seguir o orden na segunda ronda. Podes poner. Sí. Volvo a facer un pouco de hincapié, porque eu penso que os conceptos están un pouco despistados. Subvención nominativa, firma de convenio, prórroga de presupuesto, xaneiro, febreiro, estamos en novembro. É dicir, se agora se firma o convenio, posible, cantos convenios se teñen firmado ao largo de toda esta legislatura en novembro? E lles dan de tempo e despois fanlle prórroga para que se justifique hasta o 30 de xaneiro. Pero que pasa? Que non temos memoria? Ou empezamos a ter memoria selectiva? Aquí o problema é que xa non se firmaron os convenios, que cando salen a base 33 non se fala cas distintas asociacións para firmar o convenio. E se se firma é para facer unha foto, como dixo antes o señor Pita. Nada máis. Cantas asociacións destas teñen xustificado todas as súas actividades, toda a documentación presentada, non teñen ningún requerimento por parte do Concello de que falta ningún tipo de documentación e non cobran. Volvo a dicir o que me parece, deixa de funcións. Xo dixe na comisión informativa, é unha deixadez de funcións. Ustedes imagínense que agora, maña mesmo, calquera asociación destas que están aquí, que poden cobrala, meten por rexistro, mire, usted está incumplindo esa base 33. Porque poden facer, está aprobado, e poden o justificar. É dicir, asesórense ben, e míreno ben. Volvemos a dicir que a potestad é do señor alcalde, pero políticamente non é correcto, porque como dixestedes todos, as asociacións son as que manteñen vivo o Concello de Ortigueira. Non teño máis nada que dicir. E con referente, perdón, que me quedaba a contestarle a señora Bello, o coro despasante pode xustificar perfectamente a subvención e, ademais, na comisión informativa dixéstedes que non sabíades se era unha asociación. Entonces, a ver se temos un pouco de tacto, porque estamos falando con asociacións que están traballando sin nada a cambio, nada máis que fomentar o que digo eu, que este pueblo teña un pouco de vida. Non teño máis nada que decir. No tengo ningún interés de avivar ninguna polémica. Prefiero ser un poquito más constructivo. En primer lugar, con todos mis respetos, señor Valentín, sé perfectamente cuál es la legislación con respecto a subvenciones. Y usted sabe también perfectamente cuál es la real situación en algunas circunstancias de algunas entidades. Pero eso es lo de menos. Eso es lo de menos. Señor alcalde, le voy a hacer una propuesta, así de a bote pronto que se me ocurre. Esto no tiene ninguna necesidad urgente. Cosas que se han dicho me dan que pensar de que en realidad no lo tienen todo tan atado como parece. Porque dice que hablaron con la banda cultural, ya mira con quién habló de la banda cultural. La banda de música. Pero la banda de música no es la banda cultural, que ya lo he dicho antes. Pero bueno, quiero decir, ¿por qué no dejan sobre la mesa esta circunstancia? No va a afectar prácticamente a nadie, no va a pasar absolutamente nada, porque como había dicho antes, el hecho de tener aprobada y conformada una subvención no garantiza el hecho de que se pueda cobrar. Déjenlo sobre la mesa. Hablemos, yo me ofrezco personalmente a hablar, buscar formas, consensuar una manera de dar satisfacción a entidades y asociaciones. Tengamos algo concreto, sepamos exactamente cómo lo podemos hacer lo mejor posible y luego votémoslo. Déjelo usted sobre la mesa y volveremos a ello cuando lo tengamos un poquito más mascado. Me parece la opción más razonable, sinceramente lo digo. Me parece bien, Luis, y yo encantado lo haría, pero no puedo.
porque yo tengo que dar solución a esa partida presupuestaria. Ese es el tema. Por outro lado, Isabel, o tema este de que todavía poden chegar a presentar e todo eso. Nosotros na base 33 do presupuesto aprobamos unhas subvencións nominativas para unha serie de entidades, pero depois digamos que temos o poder potestativo de otorgalas ou non otorgalas. Non vai pasar nada en ese sentido. Aquí só vai pasar que se non se fai uso destas subvencións vamos a perder casi 30.000 euros dos presupostos do Concello. Me parece que non me entendeu. Eu dixen que non estaba, non dixen que fora legal, dixen que non era políticamente correcto. Non me estuvo atendendo. Sí, atendí. Pois eu dixen que non entraba na legalidade do asunto, só dixen que políticamente non era correcto, que esas asociacións estaban esperando, algunhas delas, poder cobrar, nada máis, e que a firma dos convenios. Vale, eu creo que destas non está nadie esperando de cobrar. Vale. Destas, as que van a este punto, hoxe, ninguna. Quédame a dúda. Pois unha dúda xa vale. Quédame a dúda de a Coral. Vamos a ver o tema da Coral, a ver que pasa con eso. Se pode justificar. Non, eu non dixen a Coral, eu dixen o coro despasante. O coro despasante, perdón. Vamos a mirar si eso é sí ou non é sí, ou como podemos solucionar ese tema. De entrada, temos que levar este punto adiante. Eu non quero perder eses cartos. Sí, Valentín. Nada, eu rapidamente. Ninguén quere perder eses cartos. Eu digo que temos que ser xustos. E xustos é, igual que Belén falou con toda esta xente, nosotros tamén o fixemos, excepto coa banda cultural, como se dixo, que xa non está en activo, e esta xente do coro despasante nos dice que sí que queren esta subvención. Por lo tanto, nosotros non podemos votar a favor de que non se lle dé. O que eu digo, e o noso grupo debateu nas reunións previas a este pleno, é que se faga de maneira urxente, que se fale con eles, que se lles dé solución, que se poida volver a traer isto con un mecanismo que se poida traer e que se aprobe canto antes. E que eses cartos que sí que sobran, que non se perdan. Estamos en noviembre. Quedanos noviembre. Non, se só sabemos. Un momento, quedanos noviembre e diciembre. O 1 de enero está aí a 2 días. A Coral, eu non sei de despasante, non sei que vai poder justificar ou non. Digo que o mellor é máis inteligente facerle unha compensación no ano 2020 que arriesgar a pérdida destes cartos do ano 2019. Pero vostede se compromete a facer isto? Sí. Con eles? Sí, eles poden, un momento. No. Eu comprométome a facer eso, compensarles eso. Donde podemos ter o problema? Que despois non teñan cartos para justificar os dous importes. Exactamente, que eles poden justificar eso no ano 2020. É o único problema que temos. Aumentar esa subvención do ano 2020, eu comprométome, bueno, como alcalde eso, despois temos que aprobarlo todos en Poderíamos sacar, señor secretario, a esta asociación de este punto. Nuestro reglamento orgánico no permite las enmiendas una vez iniciada la deliberación. Lo único que podrían hacer sería solicitar la retirada del punto. Pero no, ¿por qué dice que se pierde el dinero? No se pierde, se perderá la partida presupuestaria, no el dinero. No tiramos el dinero por la basura por no votar esto. No podemos disponer de la 31 de diciembre antepasado. Tampoco íbamos a disponer. Yo creo, honestamente, que lo más sensato es dejarlo de la mesa y resolverlo. El dinero no se pierde. No mientan ustedes o díganme las verdades. No vamos a perder el dinero por no aceptar esto. Irá para outro sitio. ¿No? ¿Puede comentar la interventora? El presupuesto es anual, es decir, todo aquello que nos dé, lo que tenemos unas opciones. En el presupuesto tenemos unas obligaciones, ¿no? Pero lo que no se gaste en el año se pierde, a no ser que esté comprometido, que haya una disposición, un compromiso, un contrato firmado. O sea, sobre la pregunta clara de que si este dinero se pierde, si no... Ese dinero, si no se firma un convenio y no hay una resolución de concesión, se pierde ese dinero. Claro. Está comprometido ahora mismo. No está comprometido. Está comprometido, está publicado en un boletín oficial de la provincia en el mes de marzo. Eso es una posibilidad. Luego, las soluciones nominativas son lo máximo que se establecen unas subvenciones
con unas cantidades nominativas que se pueden conceder. Pero eso no compromete, se acaban en el año. ¿Y el periodo de justificación no acaba en el año? No, si hay una resolución donde sí se concede la subvención, aunque no se pagara, sí pasaría para el año siguiente. Y si firman, por ejemplo, ahora un convenio, el periodo de justificación podríamos llevarlo hasta el mes de marzo, abril. Firmando ahora un convenio. Si firma una resolución de adjudicación, sí. Es la solución. Podemos hacer eso. Y de todas formas, esos 23.600, ¿para dónde iban a ir destinados? Sí, eso digo yo. Porque sí, ahorramos los 23.000, pero ¿para dónde van? Para cultura, actividades culturales. ¿Y en qué? Porque, claro, le quitamos 23.600 y ¿qué hacemos? ¿Un guateque? No, sí, sabemos. Pero puedo explicar mejor. Claro. Porque creo que el Consejo de Cultura, en que aquello delegado, este punto lo vamos Señor alcalde, déjelo a... Ya, pero es que... Y resolvámoslo Pero un después. momento, Peter, el punto lo vamos a votar. Vale. Vamos a votar el punto, que el punto está dentro de la orden del día, como otras cosas. Luego, a partir de ahí, cada uno, pues, cada el voto que os parece, es el que veáis. Nosotros, es una necesidad que vemos dentro del gobierno, sabemos lo que acabo de decir ahora el señor interventor hace un momentito, que eu non me vou expoñer a eso, porque sei como é eso. Voy a dar la palabra ahora a Belén para que se finalice este debate. Vale. Pois basicamente aportase eses cargos á cultura. Estamos a final de ano, o presupuesto, como falamos, é prorrogado, as partidas están bastante agotadas e simplemente quería destinalo o que era a parte de actos culturales, da Navidad, a estas asociacións poderes aportar incluso alguna actuación, vamos, todo cara a eventos culturales. Bueno, cubrir un pouquiño que é a Navidad en sí. Podía traer a eso, pero non, cometí o error de non traer todo un listado do que queremos facer en actividades culturales durante hasta final de ano, vamos. Queda suficientemente explicado. Hai no punto 4 e 5 van dous expedientes, ou foron dous expedientes extrajudiciales de crédito, porque o presuposto que temos prorrogado non se adapta ao gasto real que temos no Concello por partidas. Aquí vemos que hai que facer un axuste no presuposto e é o que traemos hoxe a pleno para poder facer uso deses cartos e non ter que meter nun expediente extrajudicial por non poder no seu momento. E non pode quitar de outras partidas, en vez das asociacións é que... Pois entonces sinto moito, quedarémonos sin alumbrados, sin poblados, sin renos e sin todo iso. Ao mellor os nenos encanta. Si nos quedamos sin alumbrado, nos quedamos sin poblados, si se fai non, ou nos quedamos sin carroces, pois é responsabilidade de todos. No, pero mire, no, porque mire, a empresa de alumbrado está moi acostumbrada a cobrar de ano en ano. A empresa das carrozas seguramente tamén, porque ahora mismo seguramente se estarán pagando as navidades do ano anterior. Entonces, tampouco eu vexo a necesidade deses 23.000, non me convencen. Eses 23.600 non me convencen porque non me están dicindo para que son. E eu antes de decir que son para navidades, prefiero darlles aos veciños que están facendo actividades durante todo o ano penso que está suficientemente claro. E se non, o que dixo Valentín, é dicir, falen ustedes co coro despasante, unha vez que falen co coro despasante, pero se firmaron convenios en diciembre e despois cuidaron non justificar hasta marzo. Logo me dá que pensar que non queren ustedes darlle ao coro despasante. Estos son para actividades culturales. Iso é o que parece pensar, porque... Actividades culturales para Navidad de Ortigueira deste ano. É para eso. Vale, entonces, ou podemos dispoñer ou non podemos dispoñer. Se quedan aí, perdes. Queda concluído o tema. Vale, vamos a pasar a votación. Votos a favor? Votos en contra? Isabel. Ai, perdón. En contra. Contra. Vale, ben. Non prospero este punto. Siguiente punto é o expediente número 168/2019, conta xeral do exercicio 2018.
Sí, ahorita se va. Estaba empezando a sentirme invisible, señor alcalde. Moitas gracias. Sí. Traise a este tema a aprobación da conta xeral, que foi informada favorablemente por unanimidade xa na Comisión Especial de Contas a que foi sometida e o expediente ven acompañadas as certificacións e as, como ustedes poden comprobar, a publicación no Boletín Oficial da Provincia como é preceptivo. Por tanto, o último trámite o que ten que ser sometido é a aprobación en pleno e por iso o traemos aquí. Ben, Isabel, Sí, é o mero trámite da aprobación da conta xeral. Evidentemente, hai informes no que a interventora di o que se ten que facer e o que non se fai. E, bueno, é un mero trámite que xa foi publicado. Mas non. Vale, gracias. Como tal trámite, no perdamos máis tempo con esto, porque ya está. Vale. Nada que decir. Bueno, vamos a pasamos logo a votación sobre a conta xeral. Votos a favor. Vale, unanimidade. Seguinte punto, expediente número 1156/2019, que é o recoñecemento de compatibilidade a empregado público para o exercicio dunha actividade privada. E ahorita esa palabra. Sí, o pasado 2 de outubro, unha empregada municipal deste Concello con contrato laboral temporal de auxiliar sociocultural solicitou autorización para compatibilizar o seu posto por desenrolo de actividades agrícolas e gandeiras por conta propia aos fins de semana. Por parte da Secretaría Xeral informouse favorablemente esta solicitude na medida en que se cumpren os requisitos legais correspondentes e non se aprecia que a actividade que se pretende exercer poida impedir ou menoscabar o estrito cumprimento dos seus deberes ou comprometer a súa imparcialidade e independencia. Por tales razóns, elevase ao pleno a seguinte proposta: autorizar o seu posto co exercicio da actividade privada consistente en tarefas agrícolas e gandeiras por conta propia aos fins de semana. O exercicio de calquera actividade compatible non será de excusa ao deber de asistencia ao lugar de traballo nin ao atraso, negligencia ou descoido no desempeño das súas funcións. As correspondentes faltas serán cualificadas e sancionadas conforme as normas que se conteñen no réxime disciplinario aplicable, quedando automáticamente revocada a autorización ou recoñecemento de compatibilidade. Disculpa un momento, non podemos dar o nome de... Sí, xa me dei conta cando dixe, así que pido disculpa. Bueno, tamén dará lugar a revogación ou exercicio dunha actividade privada distinta ou que non se corresponda con exactitude cos termos expresados no apartado primeiro. Inscribir o acordo do pleno polo que se recoñece dita compatibilidade para desempeñar actividades privadas no correspondente registro de persoa. Ben, o nome da persoa son datos tosantes. Pedimos disculpas. O técnico que se ha borrado da grabación. Exactamente, sí. E Isabel. Non, nada que decir. Luis, Pita. Estoy totalmente a favor en tanto en cuanto a actividad privada no menoscabe el servicio público que realiza. Es más, apoyamos a todos aquellos trabajadores con iniciativa para emprender en sus propios negocios. Bien el beneficio que es para los que llegan. A favor, por supuesto. Vale. Nada, decir eso, que o técnico en eso e non teño nada que decir. Correcto. Toni, por favor, cando se dá un momento de transcripción, non sei se... Sí, é posible cortar un trozo, sí. Cortar aí ese trozo, vale. Ben, e pedir disculpas de novo. Bueno, pasamos logo a votación. Todos a favor. Unanimidade. Siguiente punto número 9. Expediente número 1214/2019, réxime retributivo dos membros da corporación. Gabriel. Sí, a Comisión Informativa de Asuntos Xerais, o día 8 de novembro de 2019, por unanimidade acorda incluir na orde do día por razóns de urxencia a proposta da Alcaldía relativa ás retribucións de membros da Corporación Municipal. Tanto ao fondo do asunto, a Comisión Informativa, por 4 votos a favor do PSDG, PSOE e 5 abstencións do Partido Popular e do Grupo Mixto, dictamina favorablemente a seguinte proposta. Con data 15 de xuño de 2019 constitúese a nova Corporación Municipal do Concello de Ortigueira resultante das eleccións locais celebradas o pasado día 26 de maio de 2019. De conformidade coa normativa vixente, ao comezo de cada mandato, a Corporación debe adoptar diversos acordos de naturaleza organizativa.
A Secretaría Municipal, no seu informe de data de 18 de xuño de 2019, enumera estas cuestións. No tocante ao pleno da corporación, os asuntos que deben abordarse son os seguintes: periodicidade, réxime de notificación das convocatorias, número de composición das comisións informativas, réxime retributivo dos membros da corporación, asignacións aos grupos políticos, determinación do número, características e retribucións de persoal eventual, nomeamento de representantes da corporación en órganos supramunicipais e outros órganos colexiados de competencia propia, así como a delegación de competencias. Actualmente o Concello Pleno non ten adoptado acordo algún relativo ao réxime retributivo dos membros da corporación. Así, o artigo 75 da Lei 7/85 de 2 de abril contempla a posibilidade de que os membros das corporacións locais sexan retribuídos polo desenrolo de determinados cargos públicos municipais, xa sexa en réxime de dedicación exclusiva ou en dedicación parcial. No caso dos cargos en réxime de dedicación parcial, a lei a reserva para aqueles que teñan atribuídas funcións de presidencia e vicepresidencia, ostenten delegacións ou de desenrolo en responsabilidades que o requiran. O Pleno debe determinar o tempo mínimo de dedicación necesario para a percepción das retribucións que se estipulen. Asimismo, aqueles membros que non ocupen cargos en réxime de dedicación exclusiva ou parcial percibirán asistencias pola concurrencia efectiva ás sesións dos órganos colexiados nos que así se determine polo Pleno. A lei establece que cada membro da corporación non poderá percibir anualmente por todos os conceptos retributivos e asistencias, excluídos os trienios, de ser o caso, un importe superior a 47.759,30 euros. En base a todo o exposto, levase ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, fixar as retribucións por dedicación exclusiva dos membros da corporación municipal no importe total de 37.833,33 euros. Segundo, os seguintes cargos públicos desenrolaránse en réxime de dedicación parcial. Alcaldía, co 75%, retribución bruta anual 28.375 euros. Concellería de Facenda Municipal, Promoción Económica, Emprego e Turismo, unha dedicación do 40%, retribución bruta anual 15.158,01 euros. Terceiro, as retribucións por asistencia ás sesións dos órganos colexiados a percibir por aqueles membros da corporación que non ostenten dedicacións exclusivas ou parciais serán as seguintes: pleno 100 euros, pleno extraordinario 0 euros, comisión informativa 75 euros, xunta de goberno máximo 4 ao mes remunerada 75 euros, xunta de voceiros, unha vez se cree, non está creado, unha vez se cree este organismo mediante oportuna modificación do regulamento orgánico municipal, máximo 4 ao mes remuneradas 75 euros. Non obstante, o Concello Pleno acordará o que estime pertinente. Sí. Bueno, vou-me estender un pouco, así que espero que non sea moito ton o que vou expoñer. Despois de ver a proposta presentada polo Grupo de Goberno na Comisión Informativa o pasado 8 de novembro, fainos pensar que polo menos parte da oposición conseguiu que o Grupo de Goberno entrara en razón e tivera sentido común á hora de plantexar unha nova proposta axeitada a este Concello. Digo parte da oposición porque, como todos é sabido, o Grupo Político Primeira Ortigueira xa antes das eleccións se posicionou como que tiña unha liña roxa en referente aos soldos, firmando un acordo ante notario das pasadas eleccións. Recordando a primeira proposta presentada polo Partido Socialista, no que facía unha suma total dunhos 800.000 euros nos 4 anos e unha segunda reducindo a asesora quedando nuns 700.000, esta terceira proposta, facendo así unha suma, son uns 320.000 euros que supón un aforro en 4 anos dunhos 500.000 euros. Como ben dixo a proposta a señora portavoz, é certo que a Concellería de Economía e Facenda, e a vista está de todos os informes de intervención, ten un traballo importantísimo que facer. Adxudicación de contratos, xestión de pago de proveedores, plan económico financiero, presupostos, plan de axuste, etc. Pola parte correspondente ao grupo dos centristas, que últimamente parece que o grupo é Isabel Rego, pero non, Isabel Rego é a súa portavoz,
e ten un equipo para a súa toma de decisións e en pleno e acordos e etc. Persoas que son da miña total confianza e que foron comigo nas listas e eu teño a plena confianza neles. Ben é certo que esas persoas non se deixan ver moito polas dependencias municipales nin acuden a reunións cando se teñen con outros partidos políticos porque entenden que non teñen representación municipal. Agora, gustaríame explicarlle aos compañeros da corporación e aos veciños de Ortigueira cal foi o papel dos centristas neste punto. En setembro deste ano, a executiva do Partido Socialista póñense en contacto con nosotros para intentar establecer unha negociación no tema das adxudicacións. De todos é sabido o noso pasado de 3 concelleiros, Manuel Novo, Ana Fojón e eu mesma, que pertenecemos ao grupo de goberno do Partido Socialista hasta a nosa expulsión en xaneiro do 2017. Polo tanto, o primeiro que lle ponemos á Ejecutiva e que lle propoñemos é que antes de calquera tipo de reunión e negociación temos que cerrar unha etapa con ese partido para poder entablar unhas posteriores reunións. Ponemos como condición indispensable que nesa reunión esteña parte da Executiva, unha persona que no 2015 formaba parte da Executiva e tamén está ahora mismo na Executiva do Partido Socialista. Esa reunión de setembro non acudeu esa persona, polo tanto, quedaron pospostas as distintas reunións hasta outubro. Nesa reunión, os centristas facemos unha primeira proposta. Facemos unha primeira proposta no que a alcaldía damos unha retribución de 32.316,02 ao 100% e outra a Concellería designada pola alcaldía con un 50% de 11.620. A súa vez, nese momento, o Partido Socialista establecenos outra proposta que, a vista do que se publica nas redes sociales, é a mesma que lle propuxo o Partido Popular. Nosotros chócanos un pouco porque eu non estou moi acostumbrada e os meus compañeros tampouco ás negociacións, pero sorpréndenos un pouco que a dedicación exclusiva da Concellería de Facenda sexa innegociable. Nosotros estudiámoslo e facemos unha seguinte proposta. Unha seguinte proposta na que a Concellería de Facenda serían 30.316,02 e a Alcaldía 22.737,01. Hasta aí, hasta ese punto, estaba todo encima da mesa. Estábamos estudiando e estamos. Non tuvemos máis contacto. Nese momento, entra en escena, e agora non vai tomar como unha reprimenda, señor Pita, porque entre eu e usted levámonos moi ben. Entra en escena o partido político que tiña fixada esa línea roxa. Entra ese partido político que comeza a escribir en distintos medios e en redes sociales e na prensa local. Eu podo dicir que se teño unha línea roxa fixada co tema das dedicacións, mantéñome ao marxen e non me movo desa línea roxa, porque pode levar a que dous partidos que estaban en negociación pode haber unha fisura e unha ruptura nas posibles negociacións. E a partir de aí tamén quería facer un pouco de hincapé no que se puxo e no que nos comentaron neses escritos primeiro Ortigueira, dicindo, cando os representantes políticos toman decisións pensando máis nas súas relacións persoais que nos cargos que ocupa cada un e deixan de pensar no pobo e na súa responsabilidade como político para sacar proveito e xustar contas persoais, equivócanse. Bueno, eu díxeno xa na anterior legislatura, díxeno tamén no discurso de investidura,
que eu non teño ningún problema personal co alcalde de Ortigueira. Dixen que non iría tomar cañas con ele, pero en cuestión de mirar polo Concello de Ortigueira, sabe que os centristas estamos aí. Tamén penso que nosotros, tanto Ana no seu tempo, Ana Fojón, Manuel Novo, demostramos suficientemente que renunciamos unha vez que nos expulsaron sin motivo aparente, nada máis que por defender as nosas ideas e mirar polo Concello de Ortigueira, renunciamos a un sueldo. Non todos os concelleiros que pasaron a través desta corporación o puideron facer e seguimos facendo a labor de oposición sin cobrar, co cual eu penso que está de sobra demostrado que a nosa idea non era por un sueldo. Despois, queda demostrado suficientemente que nosotros viñéramos para aquí para facer ese cambio ansiado. Interpuñemos todo para poñer en alza as nosas ideas. Tamén resulta anecdótico que parece que solo aquí existiu política a partir do 2015 e que todos temos unha mochila. Eu sei a mochila que teño, sei que pertenecín a un grupo de goberno, que estuve no 2015 e que despois por circunstancias fomos expulsados. Esa é a miña mochila. Aquí os únicos concelleiros que de momento non teñen mochila son os 3 que pertenecen ao Grupo Socialista e os 5 que pertenecen ao Partido Popular. Porque de todos é sabido que todos temos mochilas, incluso tamén hai sombras, e incluso sabemos anterioresmente concelleiros, concelleiras que incluso dimitiron porque non se lles daba unha concellería con unha dedicación. Polo tanto, leccións de moralidade e ética axustas. Por iso, con todo isto, quedaba o último. O pasado 8 de novembro, na Comisión Informativa, se presenta a proposta por parte do Goberno. Resulta curioso que ese grupo político, con unha liña roxa trazada, establecida, votara a abstención. Porque eu, se teño unha liña roxa fixada e se teño o convencimento de que vou votar en contra deses sueldos, como se puxo en manifesto, teño o voto totalmente decidido e o meu voto sería en contra. Por iso non entendo eu esa actitud, a non ser que crearon ese tema de crispación entre os dous outros partidos e ao mellor vostedes querían quedar como salvadores, non sei. Xa rematado, o que podemos observar é que o grupo de goberno sí que entrou en razón, que é unha dedicación igual que as que se veñen facendo nos últimos anos, unha dedicación por alcalde, un sueldo por alcalde de Ortigueira e unha dedicación, unha media dedicación para unha concellería moi importante e agora necesaria. E o máis importante é que aforramos desde as primeiras propostas uns 500.000 euros que dan para facer moito no Concello de Ortigueira. Esperemos que as xuntas de goberno tamén se vayan facendo na mesma periodicidade que se veñen facendo agora, porque desde que ustedes entraron fixeron 2. Non vai a ser que agora cando cobren empecen a facer moitísimas máis. Non teño máis nada que decir. Ben, gracias a Isabel. Luis. Querida compañera del Grupo Mixto, no vamos, por supuesto, a perder ni la sintonía ni la colaboración en todo aquello que beneficie a Ortigueira, no te quepa ninguna duda. Eso está fuera del tal. Déjame que explique, antes de ir a donde iba, dos cosas. La presentación de la propuesta de la alcaldía en la comisión me cogió absolutamente de sorpresa, no tenía ni idea,
y mi perplejidad me hizo cometer un error de novato principiante. No me enteré de qué puñetas estaba votando, porque estaba abrayado. ¿Puedes creerlo o no? No, yo no pongo en duda nada. Da igual, es indiferente. Fue un error mío que asumo, me he equivocado, pero bueno, en cualquier caso, el voto importante es el de hoy. Sí, por supuesto. Bien, dicho esto, me siento un poquito injuriado porque creo recordar que honestamente intenté mediar y ayudarte un poco en la medida de mis posibilidades sin traspasar mis límites para que iniciaras negociaciones y llegarais a un acuerdo intentando desbloquear, tanto que vuestro grupo y el del que tengo a mi derecha, sin ánimo ninguno de expresarlo a la derecha, llevabais entre vuestras posibilidades la de pactar un sueldo, ¿no? Nuestro partido se presentó a estas elecciones con la premisa que tú has dicho de no cobrar sueldos políticos. No pretendo dar lecciones de honorabilidad, ni mucho menos de moralidad. Ni tampoco pretendo que todo el mundo piense lo mismo que yo o que nosotros. Nuestro concepto se basaba en otro tipo de trabajo. Lo haría posible, pero eso no viene al caso ahora. Es verdad que fuimos el único que asumió ese compromiso. Y además lo asumimos ante notario. Pero lo que es extraño es que 12 concejales presentes en estas 4 mesas, 5, no lo hacía, no fueron capaces en 5 meses de llegar a ningún tipo de acuerdo. Es verdad que el grupo de gobierno nos presenta una primera propuesta sin consenso ninguno y absolutamente desproporcionada, muy alejada de la que se presenta hoy. Vamos, es tan parecido como un chocolate a una piedra de cantería. Nada que ver. Y esto me plantea una serie de dudas. El hecho de que mi compañera Isabel se trague el sapo de defender algo como lo que acaba de defender, a mí me hace pensar cuál es el criterio para decidir qué áreas son absolutamente necesarias. Según ustedes, lo eran todas, inicialmente. Ahora parece ser que solamente la de Hacienda y la dedicación del 75% de la alcaldía, cuando antes asumían casi como imprescindible la de urbanismo. Supongo que esto tiene que ver con algún tipo de acuerdo con Isabel, supongo. Nadie da nada porque sí. Entonces, ¿cuál es el trasfondo de ese acuerdo? ¿Lo vamos a enterar alguna vez? ¿A qué han acordado? No tiene por qué ser un oscurantismo, digo yo. Ya que hablamos de sueldos, son sueldos pagados con el dinero de todos. Habría que saber qué es lo que se va a obtener a cambio, porque algo se va a obtener por ambas partes. Por un lado el sueldo y por otro lado. Esperamos también que al dejar al margen de las dedicaciones el área de urbanismo, esto no signifique que vayan a volver a dejar de lado el plan general de ordenación del territorio. Espero que no signifique eso, porque les recuerdo que la propia Isabel lo preguntó en el último pleno que pasaba con él, y tanto ella como ustedes lo llevaban en el panfleto de las elecciones, lo mismo que nosotros, en el programa. Los tres llevábamos esto. Si urbanismo queda fuera, aprovechando que tienen ustedes una concejal excepcional para el hecho, y lo van a dejar de lado por no sé qué pactos, les voy a estar zompando. Luis, es la segunda vez ya que te digo de pactos, acuerdos, yo no sé lo que quieres hacer ni lo que no. Simplemente te digo que abandones esa idea. Aquí simplemente hicimos una propuesta inicial donde había una distribución de concellerías y cargos. Ahora, a día de hoxe, hai unha proposta do goberno sobre a mesa, unha proposta, despois de pasar, como dixe Isabel, moitas reunións, máis de 20 ou 30 horas de reunións, e o goberno trae unha proposta que é a que hai, pero a partir de aí non vamos a indagar, nin vamos a mirar que parte oscura e que parte negra tal, porque todos a temos. Con todos mis respetos. Non quero seguir oindo eso porque non me está sentando ben. Yo no he hablado de ninguna parte oscura. Simplemente. Lo que he dicho es que cuando alguien está dispuesto a pagar por algo, es a cambio de algo.
No he hablado nada de oscurantismo. No he dicho nada de partes oscuras. No somos así. Lo que yo he dicho, lo que digo, es que algo habrá obtenido, algo obtienen las dos partes. Es lo único que digo. Nadie está hablando de oscurantismo. Y sí que me recalco en el hecho de que el dejar fuera lo que antes era imprescindible, la Concejalía de Urbanismo, me da mucho que pensar. Me da muchísimo miedo de que abandonen ustedes el plan Seral por mor de no sé qué. Y lo lamentaría muchísimo, la verdad. Pero pídanos que non abandonemos o plan xeral e é suficiente, xa non vamos a abandonar. Bueno, pero lo veremos. Con eso vale, pero de aí contratos, acuerdos, negociacións, pacto oscuro, que non me senta ben, Luis. Pero, Joaquín, yo no he hablado de parte oscura en ningún lado, no he dicho nada de parte oscura. Y cuando el río suena, agua llega. No, quizás o mellor usted está acostumbrado a esa. Eu creo que o señor, o grupo de goberno vía que ante presións que se estuveron por ambas partes non era posible, tomaron conciencia de que era o que lles esperaba. A non ser que ustedes volveran, que tamén podo pensar eu, claro, podo pensar que, bueno, pois, se non hai acordo con Naide e isto queda así e o goberno non entra en razón, pois nosotros polo ben de Ortigueira saltámonos a línea roxa e aprobamos os sueldos. Tamén podo pensar eu. Pero eso no ha ocurrido. Eso no ha ocurrido. Entonces usted como está dicindo que nosotros temos un pacto? Hombre, no, a proposta é do ese. Pero usted pode pensar o que queira. Pode pensar o que queira. Evidentemente, yo lo único que sé es que en base a, supongo, la abstención de los centristas, el señor alcalde va a tener su ansiado sueldo. Tamén é curioso, porque leva usted dicindo que é moito máis importante a Consellería de Urbanismo que de Economía e Facenda. No, que criterio, acaba de decir... No he dicho... Saltei o orden porque tocaría ya... perdón. No. Unha segunda ronda. Luis, non sei se terminaste. Termino muy brevemente. Yo no he dicho en ningún momento cuál es más importante o menos. He dicho que ustedes eran todas importantísimas, fueron reduciendo y ahora han dejado totalmente fuera, por razón que sea, urbanismo. Y he dicho, no es que sea más importante, en absoluto. No creo haber dicho nada, nunca eso. He dicho que me daría muchísima pena que, teniendo como tienen ustedes una concejala perfecta para precisamente el desarrollo del son, y no es por echarle flores, es que es arquitecta, pues eso, pues me daría muchísima pena, me daría muchísima rabia que lo dejaran de lado. Espero que no sea así. No me pasaré. Bien, ya lo veremos, pero no me he metido yo a tal. Lo único que Isabel se atragó. Ya veremos qué hacen ustedes con él. Espero que no me repita. Ya le daremos almas. Bueno, deixemos ese tema para cando acabo pleno, vale. Gracias, señor alcalde. Señor Peter, non sei por que está tan enfadado. Enfadado, no, hombre. E luego, unha proposta que presenta o señor alcalde e Isabel pues, comentou unhas negociacións que houve aí, vostede empeza a falar de oscurantismos, manos negras, cosas raras. Vamos a ver, cada un negocia como quere, además vostede non quixo negociar. Entonces non entendo tampouco, porque ten que meter esta presión, porque ayudarte un pouco a decidir. Eu creo que son maiores de edad e poden eles decidir, como lle dixeron, un grupo político e demás. Pero bueno, isto é, nosotros tamén negociamos co Partido Socialista. E para non estenderme moito, porque houve moitas reunións, non estivo o señor alcalde, estuvo o grupo socialista e, bueno, chegáramos a última, vamos a dicir, proposta que estaba encima da mesa, que lle fixemos nós, que era, é verdad que, como dice Isabel, innegociable para vostedes era a Facenda e era o 100%, tiña que ser así. E nosotros, bueno, aceptamos, puxemos 25.000 euros, publicamos eso nas redes sociais unha vez de que vostedes me puxeron verde na prensa local, non? E o 50% do alcalde, 19.500, e nosotros puxemos un concejal que lle puxemos interrogante, porque entendíamos, igual que dice o Dr. Pita, pois
a de urbanismo e servicios, nosotros tamén entendíamos que podía estar aí con unha do 50% de 11.000 euros. E vostedes nos dicen que isto foi unha oferta humillante. Nosotros non entendimos eso. Eu non sei o que lle dixeron vostede. Eu digo lle... Foi o que publicaron. Moi ben, pois eso O Grupo arreleo Socialista. o grupo. Vale, quero dicir, o Grupo Socialista nos puxo que era unha oferta humillante, aparte de poñerme a min desde. Pero bueno, nosotros intentamos desbloquear, asumimos unhas cousas que nos decía o Grupo Socialista e nosotros puxemos encima da mesa de que nos puderan vostedes deixar o 20% para temas de política social, entendendo a axuda a domicilio, entendendo plazas de guardería como levábamos no noso programa, bueno, cousas que se pactaron ali. Non chegamos a acordo. E agora pues, nos presenta vostede isto tal. Nosotros estamos, teme vostede que entender, nosotros non estamos contentos. Estamos máis ben enfadados polo trato, porque non fixemos esta oferta para que vostedes nos dixeran que era humillante, ni nada parecido. Si non houbéramos feito nada, ni nos houbéramos movido. Acórdese que somos o Partido Popular e aquí vostede podía negociar con outros dous grupos porque 6 más 1, 7. Entonces, a nosotros eso non nos sentou nada ben. Por lo tanto, entendemos que é unha oferta a que plantexa vostede. Nosotros sempre estivemos de acordo con que todo o mundo tiña que cobrar por o seu traballo, pero cousas razonables. Entendemos que isto pode ser razonable, pero non estamos moi contentos coa forma de que, non digo vostede, porque igual non foi vostede, pero si o grupo, de como nos tratou. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, gracias. Eu estaba moi entretenida porque por primeira vez casi creo recordar desde o 5 de xuño en vez de que vostedes tres se poñan de acordo para darlle ao goberno, pois casi que estaban ustedes peleando entre vostedes. Bueno, pois entretenido, sí, entretenido. Eu a verdade é que non sei se decir algo ou non, porque claro, tendo en conta que ostento a Consellería de Facenda por delegación do señor alcalde, pois casi ao mellor tiña que permanecer calada, porque bueno, pois unha pode incluso encontrarse mal defendendo, non vou a defender a dedicación para a Consellería de Facenda. De todas formas, o que si vou a decir, houve moita presión durante todos estes meses, moita. Usted dalle a cabeza, señor Calvín, pero ustedes meteron moita presión, sabe? No, e a nosotros tamén se nos meteu presión, pero vostedes meteron moita presión, e, por tanto, bueno, a veces unha ten que descargar presión. Estou incorporado ao meu posto de traballo desde o día 15 de outubro. O meu traballo fichando é de 8 a 2:30, e ás 4 da tarde, 4:30, veño para o Concello a facer as tarefas de delegada de Facenda, concelleira delegada de Facenda, Promoción Económica, Emprego e Turismo, que é exactamente a abreviación. Quería deixar constancia, bueno, pues si alguén non sabe. Miren, señor Calvín, usted ten presumido moitas veces, bueno, presumido non é a palabra, porque eu tamén presumo de que estuve, non en tanta seguramente como vostede, pero en algunhas estuve en negociación. Cando un negocia, é convinte non meter presión. É convinte non quentar as partes que negocian, entendan a palabra quentar, quero dicir, é convinte deixar tranquila as partes que están negociando, e despois xa, se non chegan a acordo, o que faga falta. Pero, mentras tanto, é convinte que negocien con tranquilidade. E iso vostedes non o fixeron. Porque eu non estuve nas negociacións, por certo, alguén o dixo aquí e quero facer unha puntualización. Creo que foi a señora Rego, que empezaron as reunións, creo que en septiembre, pero foi a única, fixemos unha rolda de reunións con Partido Popular, con Primeiro Ortigueira e tamén os centristas, pero creo recordar que do que menos se falou foi de dedicacións, señora Rego,
Se falou moito, bueno, salvo unha excepción, sí, con vostede, e además non faltou a razón co que explicou, eu estuve nesa reunión e o explicou moi ben. Falouse dos puntos que iban ir ao pleno ordinario que xa estaba convocado. Eu non estou mentindo, é dicir. Pero vostedes sí que escribiron e dixeron cousas cando se estaba nunha negociación con vostedes. Eu non estaba nas negociacións, pero sí. É mala, quizás eu espero, señor Calvín, que deste proceso de negociacións eu aprendí moito, polo que vi e polo que escoitaba, pero como digo, eu non estuve en ela, máis que na primeira reunión. Espero que vostedes teñan aprendido algo tamén, porque reunións vai a seguir habendo, negociacións tamén, non serán entre o grupo socialista todas, habrá máis negociacións e máis reunións con máis xente, con máis partidos, con máis... que lles haya enseñado que é un mal sistema nunha negociación, o contrincante ou a parte contraria hai que respetalo sempre, e que non hai negociación que chegue a buen puerto basándose ou coa base da humillación, o desprecio e o descrédito. Eu espero que vostedes aprenderan eso, porque miren, son o primeiro partido de oposición, quedamos 4 anos por diante e vamos a ter que negociar e traballar moito. Así, polo menos, como portavoz do Grupo Socialista é como é un negocio, baixo a base do respeto e a lealtad institucional. Creo que yo lo dixen algunhas veces e yo lo volvo a repetir. Por eso creo, sinceramente, que esas cousas que vostedes decían e as condicións que poñían na negociación non estaban basadas nin no respeto da outra parte, nin na lealtad institucional. E poden ter ustedes o convencemento, seguramente, eu non o dudo, porque eu creo que, como ustedes dicen, é certo, que as persoas que desempeñan un cargo público teñen que cobrar pola responsabilidade que asumen, porque a veces non é o traballo que se fai ou as horas que un lle dedica a estar nunha oficina. O mellor non hai que estar 8 horas ao día nun despacho. É a responsabilidade que se asume cando se asume un cargo público. E, por tanto, eu espero que algo se saque ou aprenderan vostedes de todo isto, de verdad, porque, como digo, son ustedes o primeiro partido de oposición e vamos a ter que negociar moito. Eu non teño moito máis que decir, porque quedaría por utilizar unha palabra que utiliza moito ou lle escoitei o señor Pita, que, por certo, teño que decir que xa lle gollín un punto, e hasta casi me atrevo a decir que somos amigos. Por non ser fatua, vou a prescindir da defensa, da dedicación da Consellería de Facenda, alcalde. En todo caso, deixo xa. Sí, bueno, si se pide, sí. Se pide, sí. Isabel, ¿quieres algo comentar, no? Yo sí. Señor Valentín Calvín, para nada estoy enfadado. En absoluto. Es más, puestos a ser sinceros, casi que me alegro de que por fin aparquemos este sempiterno tema de una santa vez. Me parece muy razonable la propuesta. Yo no la apruebo porque, como podrían decir ustedes, no va a mis genes. No es algo que nosotros hemos cumplido nuestra palabra y punto. Allá ustedes y lo que hayan tenido bien de renegociar. Quiero simplemente decirle, y Auri lo sabe perfectamente, si de algo se me puede acusar es de haber puesto un poquito de vaselina, con perdón, en las relaciones y en las tiranteces, intentando que llegaran ustedes a algún tipo de acuerdo sin tener yo que meterme en ello. Es de lo único quizá que se me pueda acusar. Permítanme que me mantenga en mi posición, que mantenga mis tesis y que mantenga mi palabra. Espero que a partir de ahora esto ya no sea un problema y empecemos a ver soluciones. Bueno, gracias. Auri, que non era respetuoso do que nosotros poñíamos no papel. Acabo de leer porque pedíamos o 20% do presuposto para a política social e a publicación de unha nota que se consensuou co Grupo Socialista e que nos pasaron e que aceptamos e que simplemente asumía que había o Partido Popular non mentira porque non era dela. Punto. Tal foi o resto. Que nos dixeron a nosotros, perdón un momentiño, que era innegociable o 100% para a Hacienda.
non o dixemos nós, e nosotros asumimos. Ahora, claro, eu non lle poido dar logo ao alcalde. Non me refería ao papel. Non Non me sei. refería ao documento. Entonces, dime que non era respetuoso logo. É que, de verdade, non o entendo. Pero usted non entendeu a miña intervención. No. Pues entonces vamos a esperar que acabe o pleno, cando se suba o vídeo a YouTube, usted vai no ver, e seguramente o vai a colgar, e vai no a estudiar, lea ou escoite con atención o que eu dixen, e darase conta que, sabe que pasa? Que se digo agora a palabra que utilizo tantas veces, pues cando saia deste pleno, ocurrirá o que ocurre tantas veces. Entonces, pues casi prefiero evitalo. Mire, vamos a acabar o pleno, que se nos está facendo tarde. Pódeme creer vostede ou non. Nosotros non fixemos esta proposta con ánimo de humillar a ninguén. É así, se non houbéramos feito ninguna proposta. Non tiñamos necesidade ninguna. Había outros dous grupos que podían facelo porque sumaban vostedes. E a democracia é eso, sumar para ter maiorías. O Grupo Popular moveu ficha. O que non lle gustou ao Grupo Popular é o que fala, que agora me dice o señor alcalde que él non tuvo nada que ver, oferta humillante. Eso é o que a nosotros nos extrañou. E non fomos nosotros os que colgamos, non. Eu me desayunei con un periódico poñéndome a caldo, que eu non sabía que iba a pasar nada deso, o viernes. E foi aí cando colocamos nosotros. Pero foi en resposta que vostedes fixeron. Nosotros non. E nosotros estábamos de acordo a darle para adiante. Porque desde o primeiro día dixemos que o que traballas tiña que cobrar. Señor Pita, como fai todo o mundo e fixo vostede durante todo o tempo que foi vostede concelleiro. Que non cobraba dedicacións, pero cobraba asistencias a plenos e cobraba tal, ou non. O único que non cobraban aqueles gobernos era o doutor Carrodeguas. O resto, todos. Leccións de moral, cero. Cero. En serio nos vamos a ver en eso? Bueno, en serio? Entonces, esos temas, Auri, eso é o que eu se comentaba. Cal era o irrespetuoso. Nosotros non o fixemos. E se che pareceu que foi irrespetuoso, che pido disculpas, pero non estaba no noso ánimo. Para nada. Para nada. Moitas gracias, señor alcalde. No, falaba como voceira do grupo municipal, non a nivel personal. As cousas a nivel personal, señor alcalde, non as falo como voceira. E a nivel personal, todo o que sea a nivel personal, que se poida tratar fora do pleno, mellor. Vale, aquí temos que guardar eso, non? Bueno, pasamos logo ao que é a votación, sobre o orden das intervencións. Ben, votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vamos a repetir a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Espera con el voto de calidad. Ben, prospera co voto de calidade do alcalde. Bueno, siguiente punto. Xa son mocións de urxencia todas. Todas estas mocións de urxencia non pasaron pola comisión informativa, en de que eu dixen que querían que foran incorporadas no orden do día do pleno, non? Que non se trouxeran aquí de repente, non? Entón, o que temos que facer en todas é votar primeiro a urxencia e despois de votar primeiro a urxencia xa debatimos eso, non? O punto número 10, moción de urxencia do Grupo Municipal do Partido Popular instando a adopción de medidas para a reparación da biblioteca municipal. Logo vamos a votar a urxencia de incorporación deste punto. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Abstencións? Vale, entón, agora... Sí. Leo, sí. A ver, o Grupo Municipal do Partido Popular, a través do concejal Manuel García Fernández, conforme ao previsto no Regulamento de Organización e Funcionamento e Réximen Xurídico das entidades locais, presenta ao Pleno Municipal a seguinte moción sobre o estado do edificio Biblioteca Municipal e a tal efecto expón que, dado o calamitoso estado no que se atopan as instalacións da Biblioteca Fernández da Torre e estando xa de toda a corporación ao corrente de dita situación, propón a consideración do Pleno o seguinte: acordo.
que dende o Concello de Ortigueira se adopten as medidas oportunas e se aproben xa, sin demora alguna, e a máxima urxencia, as partidas económicas necesarias, por exemplo, con fondos disponibles no POS, por exemplo, destinadas a revertir a deplorable e insostible situación na que se encontra o noso emblemático edificio. Ben, gracias, Valentín. Perdón, Isabel. Hombre, solo falta, basta con ir á biblioteca para ver o estado casi ruinoso no que se atopa. Un edificio tan emblemático como é, pois, se non se establece un plan de actuación xa, eu considero que ten que ser integral e non parcheala debido a toda a documentación que existe ali. Entendo que nese POS pois, que vaya os máximos fondos posibles para esa obra, por estudo, sí. Ben, gracias, Luis. Siempre estamos a favor de todo aquello que se proponga para mejorar las condiciones de vida y relaciones de Ortigueira y de sus parroquias, por supuesto. La biblioteca pública es notorio que está en un estado lamentable y todo lo que se haga en aras de restaurarla y mejorarla nos parece perfecto. Dediquen lo que sea menester y que se haga. Gracias. Gauri? Sí, eu creo que temos falado xa en alguna comisión tamén, eu creo que de todos vostedes que coincido que a recuperación da biblioteca figura entre as prioridades deste goberno municipal. Tanto é así que en este momento está pendiente de contratación que salirá sobre todo seguramente agora no mes de decembro si intentaremos facelo, se é posible, polo trámite de urxencia, a obra de reparación da cuberta. É certo que a biblioteca ten moitos danos dentro, pero se non reparamos a cuberta non podemos poñernos a facer a reforma integral da biblioteca. Por tanto, con cargo ao POS de 2019 vamos a intentar, como digo, que polo trámite de urxencia se faga esa contratación para arreglar xa a cuberta e a nosa intención meter a reforma integral da biblioteca no POS de 2020. Por tanto, como digo, esa é a nosa intención e como o POS tamén o vamos a falar ou negociar con ustedes, esperemos que acepten esa proposta. Simplemente o Grupo Popular no tema da biblioteca pois xa leva insistindo varias veces. Hai uns problemas graves na biblioteca municipal. O INS que está ao lado, por exemplo, nosotros fomos a mirar e tal, está en outras condicións, está moito mellor a nivel de mantenimento e non teñen eses problemas de humidades e demais. Nosotros preguntamos ali aos traballadores que están ali desempeñando as súas funcións. E logo tamén a humidade para o tema dos nenos e incluso a saúde laboral das traballadoras pois non é o mellor. Si o POS do 2020 pois vai a solucionar todo isto, canto antes sexa mellor para todos. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias. Bueno, eu alegrome disso, de que se preocupen destas cousas. O que quizás ao mellor non me gusta, pois eso, presentar ao mellor mocións deste tipo donde se sabe que xa o goberno está traballando simplemente o mellor para ante os veciños e todo eso ver que como grupo municipal como grupo de oposición vos estáis movendo e que forma parte da corporación, non? Explico este tema. Non hai, pode haber como quizás o mellor 2 meses, non, Manuel? Que falamos sobre... En septiembre. Efectivamente, falamos sobre o tema da biblioteca. En ese momento, Manuel suscribes a moción, eu che dixen todo o que estaba facendo o Concello en ese tema e o que iba a facer a continuación. Que sabía cal era a situación da biblioteca. A biblioteca é unha obra do, non sei de que ano, pero quizás 2004 ou 2005, que está no estado das outras obras que se fixeron aquí no Concello, como a piscina, San Adrián e todo eso, que pasaron eses 10 anos de garantía que nadie se preocupou de como estaba e agora, pois, bueno, caínos a nosotros o tema. Eu levo aquí no Concello como alcalde pois dende o 2015, non levo máis, non? Vamos a atender as obras, tal como dixen,
tal como che dixen en ese momento, que había unha subvención xa pendiente da Diputación, do Plan de Obras e Servicios de Diputación, que empeza o lunes a iniciarse os trámites de contratación para a reparación da cuberta, e despois o que dixen eu en ese momento, que tamén o sabes, Manuel, é que no post deste ano que íbamos a incluir ese proxecto como prioritario. Ese proxecto encargouse a Amadora Roca e está facendo ese proxecto unha obra cara, cara non, quero dicir, un importe elevado, quizás máis de 200.000 euros, non? Todo isto teñen coñecimento, tedes conocimento. Entonces, sabedes que é así, a obra iniciase esta obra da reposición da cubierta, xa vendo ano pasado, pos de 2019, e empeza ahora os trámites. Eso, sois conscientes porque o transmití. Sí, pero viene ya desde el... Es que llueve sobre mojado, o sea, por eso también tienes que entender nuestra desconfianza. Si ya había un presupuesto en el 17, a colación con esos problemas que ya ves que no se solucionaron ya en el 17, en el 18, en publicaciones vuestras, también hablabais de esa intervención que estás anunciando ahora. Entonces, señor alcalde, con todo el respeto, entenderá nuestra desconfianza lógica, ¿no? Tenéis acceso a la documentación del ayuntamiento. Ya sé que tenemos absolutamente todo. Habláis con los técnicos también. Podéis, si no me creéis, podéis preguntarle a todo. Ahora, traer una moción de algo que ya está en marcha. No, pero vamos a ver, en marcha ya estaba antes. Llevamos un retraso, porque a usted le consta, desde el 2015, que ya hay una serie de problemas que lo único que hicieron en este tiempo es agravarse, precisamente por no haber puesto antes las medidas para solucionarlas. ¿Qué medidas, Manuel? O sea, si llueve, si hay goteras, si hay filtraciones, no hacemos nada. ¿Qué medidas pones en la cubierta de la piscina, de la biblioteca municipal? ¿Qué medidas? Pues tendrán que tomar las medidas los técnicos. Yo soy protésico dental, no soy arquitecto ni... ¿Me entiendes? Pero es que eso ya debería haber estado hecho con muchos años de antelación, desde que empezó. ¿Por qué? Porque si usted tiene en su casa una gotera y no la arregla, al mes tendrá 3. A los 6 meses tendrá 9. ¿Por qué se presentó un proyecto de diputación, Manuel? ¿Por qué se presentó? Pero vamos a ver, usted cuando en los presupuestos, señor Arrego, ¿se acuerda? Había una partida presupuestaria a colación del... ¿No? Sí. ¿Por qué no se...? Porque se va a hacer ahora. El lunes a la presentación. Porque es un post... O sea, en el 2017, en el 2018 anuncian también la medida, en una publicación de ustedes, no nuestra ni de nadie. Pregúntele a su grupo. No, yo le estoy preguntando a usted que es el alcalde, que es al que le tengo que preguntar. Mi grupo es este, y no lo sabemos. Su grupo político... No, mi grupo es el Partido Popular, son mis 4 compañeros, mis 4 compañeros y yo. El grupo es todo y el Partido Popular aquí está vale. Usted no tiene problema ninguno, lleva 5 años de alcalde, lleva lloviendo en la biblioteca 5 años y es la culpa del Grupo Popular. No, es mía, no, ya está. Bueno, vamos a pasar... Pero también quiero decir, veo que dice usted que tiene buena voluntad para arreglar el asunto, yo le creo. Vamos a estar pendientes también. Puedes estar. No, bueno, pasamos a... Si a mí me permitido esos 40.000, es certo que había unha consignación presupuestaria de 40.000, non se fixo, despois había un cargo a unha subvención que tamén se perdeu. Tamén se perdeu, non? E despois, non me acordo da fecha, pero sí que é certo que houbera outro proxecto e eu penso que ainda estamos esperando que naquel tempo a Concelleira de Cultura nos fora a pasar un proxecto valorado. Iso foise tratado nunha comisión informativa e acabouse. Podo dicir que sí que nos presupuestos estaban 40.000 euros para esa obra ou iniciar no 2017 esa intervención. Logo había voluntad, Manuel. Esperemos. Votos a favor de esta moción, votos en contra, abstencións e prospera a moción. Seguinte moción, moción de urxencia do Grupo Municipal do Partido Popular instando a adopción de medidas en materias de violencia de género. Perdón. Vamos a votar a urxencia en todos. Votamos a urxencia desta moción, votos a favor da urxencia, votos en contra, abstencións. Podemos debatir. Gracias, señor alcalde.
El Grupo Popular del Partido Popular de Ortigueira, Grupo Municipal, perdón, a través del concejal Manuel Fernández García, conforme a lo previsto en el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las entidades locales, presenta al Pleno la presente moción con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller 2019. Exposición de motivos. O convenio do Consello de Europa sobre prevención e loita contra a violencia contra a muller, o convenio de Estambul, aprobouse no ano 2011 e España ratificou no ano 2014. A importancia do convenio estriba en que supón o primeiro instrumento de carácter vinculante no ámbito europeo en materia de violencia contra a muller. É o tratado internacional de maior alcance para facer fronte a esta grave violación dos dereitos humanos, establecendo unha tolerancia cero con respecto á violencia cara a muller. A violencia contra a muller recoñécese no convenio como unha violación dos dereitos humanos e como unha forma de discriminación, considerando responsables os estados se non responden de maneira adecuada. Os fundamentos do convenio son previr a violencia, protexer as vítimas e establecer accións xurídicas contra os agresores, sensibilizar e facer un chamamento a toda a sociedade, especialmente aos homes e nenos, para que cambien de actitude e rompan cunha cultura de tolerancia e negación que perpetúa a desigualdade de xénero e a violencia que a causa. Destacar a importancia dunha actuación coordinada de todos os organismos e servicios oficiais pertinentes e a sociedade civil. E cuarto, a recollida de datos estadísticos e de investigación sobre todas as formas de violencia contra a muller. O convenio contempla como delito todas as formas de violencia contra a muller. Isto implica que os estados deberán introducir nos seus sistemas xurídicos estes delitos. Por todo anteriormente, o Grupo Municipal Popular do Concello de Ortigueira propón instar ao Goberno do Estado a, primeiro, modificar a Lei Orgánica 1/2004 do 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia, para incluir que son tamén formas de violencia contra as mulleres conforme ao convenio de Estambul a violencia física, psicolóxica e sexual, incluída a violación, dando así cumprimento á medida 104 do Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Ahora mismo non se está facendo. Número 2. Impulsar a aprobación dunha lei orgánica de loita integral e multidisciplinar contra a trata de seres humanos con fins de explotación sexual, que estableza mecanismos adecuados para a prevención, reforce a persecución de oficio dos delitos, promova a eliminación de publicidade de contido sexual e pone en marcha servicios e programas de protección social, recuperación integral das vítimas, dando así cumprimento á medida 257 do Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. O Goberno galego a elaborar o primeiro plan estratégico de Galicia contra a trata con os fins de explotación sexual. Instar tamén ao Concello de Ortigueira a realizar unha campaña de sensibilización social contra a trata con fins de explotación sexual coa finalidade de seguir concienciando a nosa sociedade na loita contra esta lacra. Segundo, modificar as ordenanzas municipais para acabar coa tolerancia e permisividade cara á publicidade de servicios sexuais que facilitan actuacións delituosas, dando así cumprimento á medida 77 do Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. E terceiro, constituir e ou dinamizar a mesa local de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero, xa que constitúe un instrumento operativo no que están representados todos os ámbitos, directa ou indirectamente, na loita contra a violencia de xénero. Ben, gracias. Isabel? Bueno, non podo estar máis de acordo porque de todos é sabido que é unha lacra que existe e entonces temos que buscar os mecanismos necesarios para, por todos os medios, paralizar e eliminar isto. Entonces, eu non podo estar máis de acordo, vamos. Ben, Luis? A mí van a permitirme que me asombre un poco. A ustedes, señores del Grupo Popular, ¿les parecía que era de un grupo de trabajo para reivindicar la continuación del corredor norte desde Ortigueira excedía del ámbito municipal y ahora nos proponen nada menos que cambiar o modificar una ley orgánica? Que esto sí es ámbito municipal, claramente. Nos hemos molestado en ponernos en contacto, porque el tema es serio y no admite bromas, con personas que tratan a diario y que viven con, por y para este tipo de problemas. Y lo que nos dicen es que todo esto que ustedes reivindican
ya está recogido en la Ley Orgánica 1/2004 y ya se está llevando a cabo. En su artículo 1, objeto de la ley, en el epígrafe 3, dice, y cito: la violencia de género a que se refiere la presente ley comprende todo acto de violencia física y psicológica, incluidas las agresiones a la libertad sexual, las amenazas, las coacciones o la privación arbitraria de libertad. En todo caso, yo creo que nos están ustedes pidiendo algo que no nos corresponde y, desde luego, yo considero que no estoy preparado para ello, no sé ustedes. No sé si ustedes se conocen todas las leyes que hay al respecto de este tema, de violencia contra la mujer. Yo las leyes todas no me las conozco, desde luego, pero sin ánimo de aburrirles, aunque ya creo que estamos un poco aburridos. Miren ustedes, dentro de la normativa de ámbito nacional, protocolo de protección de las víctimas de trata de seres humanos, tipificación del delito de la trata de seres humanos, Ley Orgánica 10/1995, protección de las víctimas de trata, Ley Orgánica 4/2000 del 11 de enero sobre derechos y libertades, Ley 4/2015 del 17 de abril, Real Decreto Ley 3/2013 y algunas más dentro del ámbito nacional. Si nos vamos al ámbito internacional, a ver que me la busque. Naciones Unidas, protocolo para prevenir, reprimir y sancionar la trata de personas, especialmente mujeres y niños, que complementa la Convención de las Naciones Unidas contra la delincuencia organizada transnacional, protocolo de Palermo, instrumento de ratificación 21/02/2002, publicado en BOE del 11 del 12 del 2003. Resolución 64 de 193, 30 de julio de 2010, por la que se aprueba el Plan de Acción Mundial de Naciones Unidas para combatir la trata de personas. En la Unión Europea, la Estrategia de la Unión Europea para la erradicación de la trata de seres humanos, Directiva 2002, bueno, y podría seguir así hasta pasado mañana. En todo caso, repito, no nos corresponde y no estamos preparados para valorar esto. Les pido seriamente que trabajemos por Ortigueira y a nuestro nivel, y vamos a dejar las leyes nacionales para quien sabe y vamos a dedicarnos a trabajar por Ortigueira. Muchas gracias. Pois vou a discrepar con vostedes, señor Pita. A min sí que me corresponde. Como muller, corresponde. Yo voy a aplaudirle. La ley orgánica nos afecta a todos, aunque sea nacional, como dices tú. Es afecta a todos. También a Ortigueira. Vamos a seguir con eso. Es orgánico. Continúa, Auri, perdona. Perdón. A lei orgánica, facer unha lei orgánica, legislar unha lei orgánica non lle corresponde, evidentemente, ao Concello de Ortigueira. Evidentemente. Pero só eso, porque despois, aquí faise máis mención a máis cousas, e a iso irei. Miren, eu non sei por que vostedes, a ver se vou a intentar ser clara para que despois non se terxiversen as miñas palabras. Non sei por que vostedes presentaron esta moción. Eu me imagino que é unha moción tipo das que presentan como partido político e decidiron que se vai a presentar en todos os concellos, na Xunta de Galicia. Non é así. Presentan a ustedes porque queren presentar no Concello de Ortigueira. Pois vou a decir, señor Calvín, que amosan vostedes un descoñecemento do que se fai no Concello de Ortigueira en canto a loita contra a violencia contra a muller e tamén contra a trata e tamén na sensibilización dos homes a mulleres deste Concello, que a min, como compañeira súa, pareceme preocupante. Entonces, eu de verdad que lles recomendo que pregunten, porque eu sei que vostedes preguntan as cousas pola rúa, aos traballadores, aos técnicos, como está isto, como está o outro, váyanse vostedes a servicios sociales e pregúntenles as técnicas do CIM como levan estas cousas. Miren, é certo que España firmou o Convenio de Estambul no ano 2011 e foi ratificado no ano 2014. Curiosamente, no ano 2014 gobernaba o Partido Popular no Estado e, por tanto, ratificou o convenio e pouquiño máis. Porque foron as grandes movilizacións que se produciron neste país, os homes e as mulleres, o 8 de marzo, os que forzaron ao goberno do Partido Popular a negociar co resto de partidos no Congreso o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero do ano 2017. E acabouse. E tanto se acabou
que en algún momento ou en máis dunha ocasión os grupos políticos do Congreso reprocharon ao Partido Popular, ao goberno do Partido Popular, que non fixera nada neste tema. Pero é máis, unha das cousas máis importantes na loita, e seguro que vostedes están de acordo comigo, contra a violencia de xénero é a educación. E miren vostedes por onde nada fixo o Partido Popular ou o goberno do Partido Popular en ese tema, e máis, a Lei Marco, e ainda que a educación está transferida ás comunidades autónomas, a Lei Marco é a LOMCE, esa lei tan denostada polos pais e polos nenos e nenas. Acórdese da LOCSE, Pero que ahora estou falando da LOMCE, da violencia de xénero. Outro día debatimos da LOCSE, tan denostada, que nada dice sobre a educación contra a violencia. Por suposto, nada contra a igualdade. E máis, gracias a esta lei, financiase con diñeiro público colexios privados que discriminan os nenos e as nenas separándoos por sexo. E, por tanto, a min, como digo, pareceme extraño. Así poderíamos seguir enumerando o incumprimento do convenio de Estambul por parte do goberno deste país, e, como dixen antes, que lle recordo que o ano 2014, o ano 2018 foi do Partido Popular. Pero, se iso non abondara, piden vostedes na súa moción que se inste o goberno galego a elaborar o primeiro plan estratégico de Galicia contra a trata co fin de explotación sexual. Eu por eso lle pregunto se isto é unha moción tipo que vostedes están metendo no Concello. Nos Concellos, porque claro, o día 26 de outubro o vicepresidente da Xunta de Galicia anuncia que nos orzamentos do goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia para o ano 2020 vai a ir unha partida para elaborar o plan estratégico contra a trata. Entonces, home, a mellor pode ser que por cansancio eu ande perdida, pero moi lógico, non me parece. Que lle está vostede pedindo ao Concello de Ortigueira? Que si por si acaso o goberno da Xunta de Galicia incumpre a promesa de facer o plan estratégico ou de meter unha partida, que nós lo recordemos. Ah, pois recordámoslo. Se é por eso, non se preocupe que non hai ningún problema. E mire, dicen despois vostedes na súa moción realizar unha campaña de sensibilización social contra a trata co fin de explotación sexual coa finalidade de seguir concienciando a sociedade na loita contra esta lacra. Voulles a ler, ao mellor alargo un pouco, pero tamén se alargou antes a señora Rego e aquí dixen o resumo, porque é un resumo que me remite a técnica do CIN, do traballo que están a facer no CIN, no Centro de Información á Muller do Concello de Ortigueira, respecto á campaña de sensibilización contra a trata, a que vostedes fan referencia. No ano 2015, o CIN organizou unha exposición contra a trata de mulleres titulada Non seas cómplice, que estivo exposta no claustro do Concello dende o 3 ata o 17 de novembro. Esta exposición acompañouse de material de sensibilización que foi entregado tamén no IS de Ortigueira. Esta exposición, que pertence á Delegación do Goberno para a Violencia de Xénero, foi solicitada ao Instituto da Muller. Anualmente difúndese a campaña institucional da Xunta polo Día Europeo contra a Trata de Persoas o 18 de outubro. Respecto á Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, o Concello conta cunha mesa trimestral de coordinación policial dende o ano 2009, constituída no marco da Xunta Local de Seguridade o amparo do protocolo de colaboración e coordinación entre as forzas e corpos de seguridade do Estado e os corpos de policía local para a protección das vítimas de violencia doméstica e de xénero, aprobado o 13 de marzo de 2006. Dende o ano 2009 reúnese trimestralmente a Mesa contra a Violencia de Xénero de Coordinación Policial. Nas reunións participan, presididos polo alcalde, o sarxento da Guardia Civil, un policía local, a traballadora social e o persoal do CIN para tratar os casos existentes de mulleres vítimas de violencia de xénero no municipio co consentimento informado, por suposto, das vítimas. No presente ano, as reunións foron os días 29 de marzo, 25 de xuño e 30 de setembro e será en decembro. O 29 de novembro do 2012 asinouse o Protocolo Municipal de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, elaborado polo persoal do Centro de Información á Muller e do que forman parte o Concello, os Servicios Sociais, o CIN e a Policía Local e, por outra banda, a Garda Civil, Xulgado, Centro de Saúde e Colexio de Abogados. A Mesa Trimestral de Coordinación Policial pasou a integrarse neste protocolo
como unha ferramenta de coordinación chamada de seguimento de casos recogida expresamente no documento. A Mesa de Coordinación Interinstitucional de Protocolo reúnese cada ano no mes de novembro, coincidindo coas datas do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, estando prevista a convocatoria este ano para o próximo 29 de novembro, na que participará por primeira vez, e xa nombrou representantes da área de educación por acordo da reunión do ano anterior. E, se mal non recordo, chegou outro día o nombramiento para esta reunión. As reunións da Mesa de Protocolo de Coordinación foron o 13 de decembro de 2013, o 25 de novembro de 2015, o 23 de novembro de 2016, o 29 de novembro de 2017 e o 27 de novembro de 2018. Pouco lles podemos decir ás persoas que traballan no Centro de Información á Muller que non sexa outra cousa que felicitalas polo traballo que están a facer. E máis, no ano 2016 o Protocolo Municipal de Coordinación Institucional do Concello de Ortigueira foi premiado na cuarta edición do Premio ás Boas Prácticas das Entidades Locales do ano 2015, o premio no ano 2016, como unha boa práctica no eido da coordinación e recoñecido formalmente pola Secretaría Xeral de Igualdade. Dice: quiero hacerte llegar mi más sincera enhorabuena por haber sido una de las entidades locales premiadas en la cuarta convocatoria del concurso de buenas prácticas locales contra la violencia de género, puesto en marcha por esta Secretaría de Estado de Servicios Sociales e Igualdad a través de la Delegación del Gobierno para la Violencia de Género y en colaboración con la Federación Española de Municipios y Provincias. Bueno, e sigue. Evidentemente, este é un premio para as mulleres, para as traballadoras do CIN de Ortigueira. E están xa traballando na campaña contra a violencia de xénero do Concello de Ortigueira, porque isto, eu enseño yo, por si acaso, no próximo pleno traen vostedes dicindo que foi a instancia súa. Pouco lles podemos pedir máis ás traballadoras do CIN, señor Carmín. E ainda así, como somos firmes defensores da unión de forzas contra na loita contra a violencia contra a muller en todo tipo de discriminación e maltrato, ainda así, co convencimento de que vostedes presentan esta moción para apuntarse non sei que cousa de tanto político, este grupo municipal vai absterse na súa votación. Termina, Chelo. Sí. Valentín, te la palabra. Gracias, señora alcalde. Nosotros, cando presentamos isto, presentamos tendo en conta, acudindo a moitas reunións, como vostedes sabe seguramente, coa secretaria xeral, con Susana, que foi a que de primeira man nos pasou moitas destas informacións que nosotros traemos aquí porque creemos que son importantes. E digo por que creemos que son importantes, e que debería de estar fora de pelexas entre partidos porque todos estamos no mismo barco, todos queremos erradicar esta lacra. Este ano levan mortas 51 mulleres, e hai máis orfos que o ano pasado. Isto significa que a lei que existe non está a dar fruto. O convenio de Estambul, señor Cita, o que nosotros, se vostede ler a moción, o que decimos é modificar a lei 1/2004 do 28 de decembro. Para que? E con que intención? Pois para que as persoas que están cometendo delitos, que agora están un pouquiño, estamos vendo pola manada e outras moitas, que se poden ir pola porta de atrás, non se vayan e cumplan escrupulosamente a lei e que a lei caiga sobre eles. Por iso facemos. E iso instamos ao goberno, pero tamén á Xunta de Galicia a facer e elaborar o primeiro plan estratégico de Galicia, porque creemos que é moi importante, aínda que sea o PP o que goberna en Galicia. Nosotros o que temos que estar todos, señora Aude, é no mismo barco, e entender que é un problema. E non crea que eu veño aquí para apuntarme ningún tanto, non me vou apuntar nada con isto, porque naide vai a decir que vostede está en contra ou eu estou en contra. O que temos que poñer é as bases para que haxa 0 mortes. Todos, educación, estou de acordo en que ten que haber medidas de educación
e ten que haber medidas na escola, pero tamén nosotros como Concello e como corporación temos que impulsar medidas. Mire, lle iba a decir, no, que pasa que xa non mo dixo, non me deixou, xa se me adiantou, non? O Concello de Ortigueira recibe fondos deste plan, desta lei. O ano pasado, e fai 2 anos, 1.762,88 euros para sensibilización, para divulgación, para todas estas cousas. Ao mellor nosotros, como Concello, aparte desto que recibimos, tamén temos que facer programas e cousas que axuden a erradicar esta lacra. O que temos que darnos conta é de que este ano van 51 mulleres mortas e que moitas delas deixan fillos e fillas órfãos. Polo tanto, o día 25 seguramente todos vamos a ler manifestos e vamos a ir a manifestacións e nos faceremos uns minutos de silencio e seguirá habendo moitas mulleres mortas. E eu o que lle digo, señora Aurea, é que aparquemos o que é a tirantez política de si somos azules, verdes ou blancos. Aquí estamos todos no mismo barco e temos que intentar erradicar esta lacra. E nosotros por eso presentamos isto. Créame que non era para apuntarme ningún tanto. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu simplemente dicir o que dixo a Orixa antes, felicitar as traballadoras do CIN, un departamento do Concello que traballa moito e ben, premiaronas precisamente por eso. Faise o que son as reunións cos que a Guardia Civil, ca Xueza, con o Centro de Saúde, escrupulosamente todos os anos, e aquí no Concello de Ortigueira podo dicir que se está traballando moito nese respecto. Ese respecto. Temos algúns casos e aténdenos perfectamente todos porque todos saben de todo. Eso funciona así. A xente que forma parte da mesa que eu presido teñen coñecemento de todo o que pasa. Da igual que vaya esa persoa á Guardia Civil, como que vaya ao Centro de Saúde, como que vaya a Policía Local, como sea, todos teñen coñecemento de todo. Daí que nos deran o premio a esa iniciativa do noso Concello. E seguiremos nese sentido, pero bueno, estou contigo en que canto máis poidamos facer, moito mellor, e que chegue un día que non haxa casos deste tipo. Bueno, pasamos logo a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Bueno, vamos a votar a urxencia da seguinte moción. Moción de urxencia do Grupo Municipal do Partido Popular instando a adopción de medidas de apoio ao sector mar e industria alimentaria da comarca frente ao proxecto de reforma da legislación de costas. Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia, votos en contra, abstencións. Bueno, podes presentarlo. El Grupo Municipal del Partido Popular de Ortigueira, a través del concejal Manuel Fernández García, conforme a lo previsto en el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales, presenta al Pleno Municipal la presente moción de apoyo al sector del mar, industria alimentaria de la comarca, frente al proyecto de reforma de la legislación de costas. Exposición de motivos. Los proyectos de la reforma de la Ley de Costas y su reglamento causan enorme preocupación para el conjunto de las actividades económicas que, para ejercer en condiciones ya aceptables de rentabilidad, se ubican en la franja costera, fundamentalmente porque necesitan un emplazamiento y una disposición fundamental relativa a captación de agua del mar. Esto se lleva a cabo a través de mecanismos de impulsión y salida dispuestos en la zona que va desde sus instalaciones hasta los puntos de captación y salida bajo el agua, soterrados, aprobados y adaptados a todas las normativas vigentes en la actualidad. El proyecto de reforma del Reglamento de Costas que está elaborando el Ministerio para la Transición Ecológica y que por su gran calado va a obligar a reformar igualmente la Ley de Costas preocupa enormemente a los sectores productivos afectados, dado que se pretende introducir una serie de preceptos nuevos que amparan algunas interpretaciones muy restrictivas que se estaban haciendo de la Ley de Costas y se diseminan por todo su articulado preceptos nuevos muy genéricos y abstractos que endurecen y recrudecen las exigencias medioambientales en claro detrimento de las posibilidades de ejercicio legítimo y sostenible de las actividades ligadas tradicionalmente al mar de Galicia, que son las que conforman el tejido productivo costero de nuestra comunidad autónoma en general y de nuestra comarca en particular.
Como ejemplo, el borrador de nuevo reglamento recorta drásticamente la figura de la prórroga extraordinaria de las concesiones de ocupación de dominio público marítimo terrestre, desvirtuando la letra y el espíritu con la que se creó esta figura en la reforma de la Ley de Costas del año 2013, y que venía precisamente a apoyar a las actividades productivas costeras que iban a llegar a su término y ser desmanteladas, por tanto, en el año 2018, 30 años después de la Ley de Costas originaria del año 1988. La clave del debate estriba en que dicha ley creó una figura novedosa que dejó sin efecto la limitación del plazo máximo de duración que se establecía en la Ley de Costas del año 98, precisamente creando una prórroga extraordinaria a contar desde la fecha en la que ésta se solicitara, tal como la ley y el reglamento establecían y siguen estableciendo. Lo que se pretende con la reforma del reglamento es modificar el día de cómputo inicial, atrasándolo 30 años atrás, hasta el día 1 de la concesión en vigor. En el mismo sentido, se refuerzan los requisitos necesarios para renovar las concesiones y para obtener prórrogas de las actualmente existentes, pasando de los 4 criterios orientativos hasta hoy vigentes a los 18 que se pretende introducir. Y lo más preocupante es que la mayoría de esos requisitos quedan en una total indefinición, de manera que se deja la puerta abierta para la arbitrariedad más absoluta a la hora de decidir desde un despacho ministerial a cuáles de nuestras empresas y sectores se les permite continuar y a cuáles se las expulsa. Ejemplo de esa abstracción y por tanto de la inseguridad jurídica que provocan son requisitos nuevos como el impacto paisajístico, la protección ecológica de la interacción tierra-mar, el incremento de la altura de la ola o cambios de dirección del olaje, u otros criterios como aplicación de lo previsto en cualquier otra norma española y europea, así como convenios internacionales que contengan regulación relativa a la costa y al mar. Citas textuales del borrador del nuevo reglamento. Sobre una base tan endeble y maximalista, se pretende revisar todas las ubicaciones actuales en las costas que, según los informes del Ministerio, puedan no coincidir con estos nuevos criterios del borrador, algo que puede llevar a consecuencias devastadoras para los sectores productivos gallegos vinculados a la costa y a toda la economía social y pesquera, al verse potencialmente afectados no solo las industrias productivas del país, sino incluso una enorme cantidad de explotaciones asociadas a miticultura, acuicultura, de bivalvos y marisqueo, amén de edificaciones, viviendas, entre ellas. Por otro lado, que la experiencia de estos sectores evidencia que no son actividades en absoluto insostenibles desde el punto de vista medioambiental, como lo prueba el que estén fuertemente controladas por diversos organismos públicos. Y de hecho, en ningún momento del borrador se afirma que la causa de la modificación sea una problemática de tipo ambiental, sino únicamente una decisión conceptual, la apuesta de las autoridades de costas por un litoral libre de actividad productiva, lo que supone a su vez optar por un uso preferentemente recreativo, para el que tampoco se da alternativa, por supuesto, frente a los usos productivos tradicionalmente vinculados al mar. Ante esta situación, para que este concello y su comarca se someta a este pleno, la aprobación de lo siguiente: moción, instar al Gobierno del Estado, especialmente al Ministerio de Transición Ecológica, primero, al que reconozca la realidad de la Comunidad Autónoma de Galicia y de la comarca del Ortegal en relación a la realidad histórica y socioeconómica del mar, industria, acuicultura y marisqueo, que a lo largo del último siglo sirve como base para el desarrollo social y económico de esta comunidad, y que pone en entredicho un reglamento absurdo que demuestra el claro desconocimiento de la realidad social de nuestra comarca. Con carácter previo a la aprobación de modificación alguna, entablar una mesa de análisis y negociación con los sectores vinculados al mar para acordar un acuerdo que permita que el proyecto de Reglamento General de Costas y la Ley de Costas tenga en cuenta las reivindicaciones socioeconómicas del sector del mar de Galicia. Segundo, negociar y aceptar un acuerdo para que se tenga en cuenta en dicho proyecto y en su ley en lo que concierne al plazo de sus concesiones para las actividades económicas del complejo mar-industria de la comarca, que para su indispensable funcionamiento deben estar en el litoral. Se comience a contar el plazo de concesión a partir de la solicitud de prórroga extraordinaria y no desde la fecha de la concesión original. Y por último, el tercero, dar traslado del presente acuerdo al Gobierno del Estado. Muchas gracias, señor. Gracias,
Ah, no, perdona, Isabel. No, é que, bueno, se agora con esta lei de costas tamén frena o sector pesquero, a madeira e todo iso, entonces Galicia se queda sin ningún de nada de produción, é dicir, non queda, temos aí as Pontes, temos Alcoa e isto sería unha morte anunciada. Entonces eu penso que hai que unir entre todos e deixar as tiranteces entre gobiernos de un lado e de outro e unir as forzas para que para Galicia se lle diera unha solución. Luis? Pues a mí me van a perdonar y yo no me veo en absoluto con capacidad decisiva en esto. Me van a perdonar que no tengo ni la más mínima idea del proyecto de reforma del reglamento de costa. Y como no me lo he podido leer, pues la verdad me voy a abstener porque es que... Es un proyecto y todavía está en negociación, son proyectos. Ya, sí, claro. En negociaciones, en mesas y todo eso. Me pareció oír en todo el mare magnum de palabras la palabra Ortigueira, Ortegal, que me pareció muy bien. Lo demás, honestamente, no he entendido nada. Bueno, vale. Auri? A ver. Pois non sei a que ven a madeira falando de mar, industria, acuicultura e marisqueo, pero non sei, salvo que se refira ao lago das Pontes e ao Arrego, eu non sei... Bueno, vostede saberá por que. Miren, evidentemente, vostedes saben que nin a lei de costas, nin as modificacións do reglamento, nin a modificación de ninguna lei non son competencias do Concello de Ortigueira, pero ni siquiera o son da Xunta de Galicia, ainda que é certo que ali tamén se discuteu o tema do proxecto de modificación da lei de costas. Por outra banda, tampouco encontramos, si se trata de ser solidarios, por suposto, si se trata de pelexar polo interés xeral, tamén, de ser polo bien común, por suposto, pero non encontramos no Concello de Ortigueira que esta modificación da lei de costas afecte de un xeito grave ou importante a súa realidade socioeconómica. Esa é a verdade. Ao millor, non digo eu que xa nos gustaría que nos afectara, pero sí que xa nos gustaría ter algunha empresa cerquiña do mar. Non a temos, nin a apicultura, nin salvo o marisqueo, salvo polas bateas, pero as bateas están a salvo, sí, están a salvo. O que pasa que faise unha interpretación do que é o proxecto de modificación da lei de costas. Claro, é o que pasa coas interpretacións, que cada un fainas en función dos seus propios intereses, entonces pode ser por iso. Piden vostedes que se solicite unha mesa de análisis e negociación cos sectores vinculados ao mar. Bueno, xa está. De feito, o proxecto de reforma da lei ao seu regulamento están parados neste momento porque hai unha mesa de diálogo social onde se está negociando entre o goberno e os empresarios e as organizacións sindicais e as distintas organizacións empresariais co fin de chegar a un acordo para levar este proxecto a bon porto, e nunca mellor dito. Por tanto, esa mesa xa está constituída e está en marcha. Eu, para tranquilizar un pouco, quero dicir, intervindo un pouco, estuvemos preguntando un pouco, porque a verdade é certo, estuve intentando a ver se había un publicado, un borrador de proxecto de reforma. Non hai, pero o feito de tranquilizar, porque a veces, claro, estas cousas pois o que fan é crear unha preocupación onde non tendría que habela. Todo aquilo, dice o proxecto de reforma, que non poida ter outra ubicación, por exemplo, as bateas, vai ter unha concesión mínima de 10 a 15 anos. E, por tanto, mínima, mínima. E, por tanto, bueno, pero como digo, descoñezo, ao igual que lle pasaba ao señor Pita,
o proxecto. Si sei que está parado e que está establecida esa mesa de diálogo. Ainda así, non entendendo moi ben, como digo, como xa o dixen antes, por que meten vostedes estas mocións, salvo que sea por eso que tamén comentaba, de que son mocións tipo, bueno, que meten, vamos a absternos na votación. Ben, vale. Bueno, sigo agora a palabra. Que non nos afecte hoxe, non quere dicir que o día de mañá non nos vai a afectar. Nos pode afectar, entonces estaremos atentos a todo eso. Si hai algún tipo de instalación de captación de agua, de algunhas hectáreas e todo eso, que sí que pode afectar, pero bueno, nos temos que mirar por Ortigueira de hoxe máis Ortigueira do futuro. En sí estaremos atentos a todo este proxecto, pero como dixen antes, que concluyes, todavía está en fase de proxecto e en fase de negociación, tal como dices, Albi, non hai máis. Entón, aquí non podemos aí estar, podes terminar eso, pero estaremos atentos a que pase. Gracias, señor alcalde. Non podo estar máis de acordo con usted. E agora estamos en fase donde podemos influir, por eso presentamos. Pero mire vostede si está a xente preocupada con este tema. E o sector da madeira, que o decía Isabel, porque me imagino que mirache o borrador y bueno. Una caravana de más de 100 transportistas piden la continuidad de ENCE en la ría por la nueva ley de costas. Es que a ENCE influye porque claro, esta nova lei de costas tampouco lle vai a deixar traballar como está na actualidade. Entón, os transportistas, isto é do outro día, están manifestándose porque están preocupados. Mire, outra, el sector forestal, acórdese vostede de que, y aquí lo dijimos mucho, y el doctor Pita lo llevó, y Isabel también, y todos lo hablamos en campaña, temos a reserva forestal máis grande de Europa, ou de España, polo menos, pero e de Europa das máis grandes. Bien, pues, lles leo, para que vexan vostedes se é importante ou non, a nosotros, sobre todo. El sector forestal alerta de que más de la mitad de las 3.000 pymes que le entregan estarían en riesgo si la ley de costas hace cerrar a ENCE. ¿Entendemos esto, no? Claro, pero para eso hay que ver por qué nos afecta y por qué no. Aparte de la madera, aparte de esto, nosotros tenemos mariscadores. Y aparte dos mariscadores, eu levaba unha mariscadora na miña lista. Aparte deso, como dixo o señor alcalde, ten razón, hai moitas máis empresas das que pensamos nosotros que poden verse afectadas por isto. E outras moitas que nosotros levábamos no programa, entrar en contacto con xente que pudera traballar na acuicultura e demais, con esta lei de costas que é borrador, aí podemos influir e intentar mediar para que non sea tan restrictiva como está salindo ahora mismo, que genera moita preocupación, pois poderían facer unha actividade aquí en Ortigueira, porque somos un concello mariñeiro, somos un concello que ten ría, que ten mar, Espasante, Ortigueira, temos unha boa ría, unha ría que podería dar moito máis, de feito, nosotros o levábamos algún proxecto no noso programa. Por lo tanto, esa foi a nosa preocupación, e este é o momento que temos de poder influir. E estou de acordo, e o alcalde o veu rapidamente, non sei se o había leído ou non, pero, claro, el xa pensa nas tetales, pensa, claro, porque hai xente que se dedica a isto. E con eso, con esta lei, si sale como está, pois iba a afectar de unha maneira moi negativa. E a madeira, a ENCE particularmente, tamén, porque vai no facer pechar. E si pecha, pois estes señores, el sector forestal, pois, oye, si irían para casa e nosotros a quen llevamos a vender a madeira? Pois nos quedaríamos portugueses, pero xa claro, non habería competidores e seguramente baixaría o precio. E iso tampouco sería bon para aquí, para a comarca do Ortegal, e para Galicia tampouco, claro. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias. Bueno, eu quero aclarar o que dixen antes. Por un lado, que temos as instalacións que temos máis das que nos parece, por un lado, e que sí que nos pode afectar.
e por outro lado pensemos no futuro dos que veñen detrás e todo eso, non? Coincido contigo no tema do sector forestal, que para nosotros é unha fonte de ingresos moi importante, que hai moita xente vivindo do sector forestal. Eu quería que o tema de ENCE que se lle dera unha solución adecuada. O partido que está no gobierno é o partido que eu represento, pero non quere dicir que eu este de acordo con todo. Eu teño que mirar polos intereses de Ortigueira e polos intereses dos meus veciños. O que si digo que vamos bastante precipitados porque, como decía, todavía están en fase de reunión, ¿no? Entonces, poderíamos levar esta moción un poquinho máis adiante, vendo cando temos máis datos, non? Traese hoxe, a corporación somos todos, eu pareceme ben pola nosa parte, parecenos ben que de Ortigueira saia un mensaxe de que nos preocupa o noso concello e todo eso, e eu vexo, neste caso, vexo acertado. Bueno, vamos a pasar entonces a votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Vale, gracias. Siguiente punto, moción de urgencia do Grupo Mixto instando a adopción de medidas para afrontar a problemática do xabaril. Temos que votar a urgencia. Votos a favor da urgencia? Unanimidade. Logo entramos en debate e Luis, podes explicar a favor. O pasado 9 de outubro publicouse no DOC a resolución de declaración de emerxencia cinexética temporal en varias comarcas. Con esta resolución permítese abater ou capturar xabaril sin límite de cuota. A comarca de Ortegal, e concretamente o Concello de Ortigueira, a pesar de ter un elevado número de denuncias por danos causados por estes exemplares, quedou fora desta declaración, co conseguinte presuicio para todos os gandeiros e agricultores deste Concello. Primeiro, Ortigueira, despois de falar con directivos da Asociación Asperfasa, Asociación de Perxudicados pola Fauna Salvaxe, ten a ben presentar a este pleno o seguinte acordo. 1. Reactivar a mesa de traballo sobre o problema do xabaril de forma inmediata, con presencia do alcalde e concelleiro delegado, xunto con representantes da Asperfasa, reunindo a todos os agricultores e gandeiros afectados por os danos do xabaril para facer fincapé na importancia das denuncias e reclamacións ante a Xunta, así como informalos das ventaxas de facer as demanditas de reclamacións por danos. 2. Abrir nas oficinas do Concello de Ortigueira un punto de información para atender as demandas de todos os afectados por danos da fauna salvaxe. 3. Facer cumprir a Lei de Montes da Xunta de Galicia no que atinxe as distancias mínimas que se deben respectar sobre zonas de especial protección agropecuaria e aquelas zonas adicadas a pasto, labradío e cultivo. 4. Poñerse en contacto co resto de concellos que forman a comarca de Ortegal para explicar a importancia das denuncias por danos do xabaril e de poder entrar nos decretos de declaración de emerxencia cinexética. E 5. Solicitar á Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a ampliación dos lugares de emerxencia cinexética aos concellos con máis reclamacións que non están incluídos na resolución actual, e en concreto que se inclúa o noso Concello de Ortigueira. Gracias, Luis. Isa, sí, bueno, esta moción xa tiñamos conocimento dela e falámolo e modificouse, podo dicir, non? Modificouse e xa sabíamos, eu xa sabía que estaba feita e constituída esa mesa de traballo porque se fixo no Teatro da Beneficencia e houve unha serie de persoas que son os representantes, non? De feito, tamén saleu nesa reunión que o motivo principal é que non hai denuncias suficientes para entrar. Entonces, e tamén é certo que é necesario por parte de toda a corporación intentar limar as perezas nos distintos sectores influentes, é dicir, cazadores, ganaderos, etcétera, etcétera. Iso foi o que se expuxo nesa reunión. É dicir, que eu penso que é un traballo do goberno municipal e nosotros evidentemente vamos a colaborar se precisan da nosa axuda e intentar que a xente veña a denunciar, é dicir, utilizar un mecanismo, hai unha concellería da veciñanza e incentivar a esa xente a que veña, da importancia que é denunciar.
E tamén, ao mesmo tempo, como hai varios sectores e non teñen a mellor das relacións, pois a labor dun alcalde tamén é unir e intentar buscar un consenso e un diálogo. Eu non podo estar máis a favor desta moción. Ben, Iván, A mí me gustaría que explicara vostede un pouco como está a mesa que vostede... vamos a ver, eu explico porque isto, claro, todo o que se pone en moción está todo falado. Entramos nese momento un grupo de uns veciños viñeron ao Concello mostrando o seu malestar por todos os daños do jabalí e as consecuencias que lles trae, sobre todo no tema das granxas e todo eso e o coste que lle supón. Entón, bueno, o que fixemos foi facer unha reunión no Teatro de Beneficencia, que estuvo totalmente cheo, donde viñeron veciños e despois veu tamén persoal de medio ambiente da Xunta e máis de representantes tamén dos cazadores, non? E ali se falou, se gritou, se discuteu de todo o tema. Bueno, ao final, a conclusión de todo eso foi facer un grupo de traballo e, sobre todo, para levarse, facer seguimento de todo eso entre eles, non? E eu tamén, e sobre todo poñer unha persona no Concello para recoller todas as denuncias e recoller todo o cambio, non? Estuvo esta persoa, Marta, recollendo as denuncias de todas as persoas que viven. Cal é o problema? E quizás porque non fragou ese tema? Porque sempre, como decía Isa, non denuncia, non hai forma. Entonces chegamos a recoller 100 e pico no ano 2018 e 2019 casi nada. Entonces non chaman, tomamos nota polígono, parcela, superficie dañada e damos de traslado á Xunta de todas esas denuncias. Por parte de Unións Agrarias tamén recollen as súas e despois tamén as chamadas que fan eles directamente á Xunta. Pero ao final de todo, pois, con 100 e pico denuncias no Concello de Ortigueira, pois non faz nada. O seguinte paso que se deu dese tema foi a nivel xa comarcal, unha reunión de alcaldes que tuvemos no Concello de San Saturnino con representantes da asociación a nivel gallego para facer a máxima forza posible co tema do xabalí. Igual, o mismo problema sigue sendo o mismo, que non denuncia a xente por estes danos, non? E despois vimos a sorpresa esta de que a Xunta que non nos incluía a Ortigueira como unha zona prioritaria. Solicitamos reunión á Consellería e non puderon atendernos de momento, chamaron estes días para que xa nos poden atender e a ver se podemos dar solución para que nos atendan a Ortigueira. A nivel desta mesa do teatro e todo eso, foi quedando en nada, porque despois xa apareceu a asociación e a asociación, bueno, ten moita máis forza do que nosotros podamos facer aquí no Concello e de feito xente que está nesa asociación, da Viroeira e todo eso, bueno, son daqui do Concello e en ese sentido está atendido. Que nosotros aquí podemos, no Concello podemos facer máis entre todos, non só o goberno, toda a corporación, para que a xente se anime e poña denuncias, por suposto. Unha persoa no Concello para recoller todo eso, aparte Marta gusta iso e tamén sin problema, non falta ter unha oficina, simplemente poden vir á alcaldía e xa aí xa se toma nota de todo e dase curso á denuncia. É tal como están as cousas agora. Agora, se entre todos conseguimos que haxa, en vez de 100, 500 ou 1000, eso é o ideal. Agora 100 non é nada, ten un pouquiño para levar esa demanda a ningún lado. Pero bueno, de aí os datos son estes, o que importa son datos. A Xunta fará todo o que pode con toda a volta do mundo, pero se non ten datos de daños oficiales non pode facer tampouco moito. Quizás de aí tamén radicar o mellor o de non incluirnos. Veremos a ver o que me conta Belén. Non sei. Bueno, sí, gracias, señor alcalde, gracias pola explicación. Eu, a propósito deste tema, ese mismo día me reuní con Belén do Campo e lle trasladei, eu estaba en Santiago e falei con ela e lle comentei que o que nos deixaba fora. Me imagino que a vostede lle vai a contar o mismo ahora cando teña con ela a reunión.
me transmiteu exactamente o mismo que está dicindo vostede. O número de denuncias era insuficiente. Eu lle dixen que sería para nosotros moi importante que nos metera, e ela se comprometeu a falar co TECOR de aquí de Ortigueira para ver de que maneira, e agora cando vai a vostede, pois me imagino que vostede tamén lle pedirá exactamente o mismo para que nos inclúa no seu momento, aínda sin haber as denuncias pertinentes para este tema. En todo caso, o problema do xabalín é un problema que temos todos, sobre todo os ganaderos e os agricultores, e que é un problema grave para a nosa comarca. E nosotros estamos en disposición de poder facer desde a nosa humilde aportación todo aquilo que este na nosa mano. Ahora ben, vostede decía fai un momento, sin denuncias de danos non podemos facer absolutamente nada. Por lo tanto, o primeiro que temos que facer é concienciar a población que ten explotacións, tanto ganaderas como de agricultores. E de esa maneira, pois, que os organismos pertinentes pois poidan facer medidas que vayan na erradicación. Se fora o caso de moita parte da población de xabalí, que parece ser que ni siquiera hai censo, entón tampouco sabemos canto xabalí hai. Por tanto, para nosotros é un problema grave, igual que para todos, e que estamos a disposición de calquera das iniciativas que se presenten para intentar axudar a estos veciños que o están pasando mal. Moitas gracias. Eu, quero decir que xa desde isto non está parado, calquer persoa, e agora que nos están vendo no vídeo os veciños, calquer persoa que decida denunciar eso é moi fácil, que nos chama o Concello, tomamos nota del polígono e parcela, polo menos cubrimos a denuncia e despois cando veña por Ortigueira pode vir a firmar e xa lle damos trámite. Eu prefiero hasta ter eso, a solicitud coberta con o nombre, polígono e parcela para ter o registro, despois xa virá a firmar. Non podemos enviarla sin firmar. Vale, pero bueno, que todo o mundo se conciencia de que temos que mandar 1000, a ver se conseguimos mandar 500. Vale. Bueno, non sei, Auri, es algo que añadir, ¿no? Vale. Bueno, logo vamos a votar, vale. Yo no digo nada. Perdón. Sí, rematas. Bueno, de todas formas, solamente para decir que me congratulo de que por una vez, y ojalá sirva de precedente, han desarrollado todos ustedes en las distintas intervenciones los argumentos que yo iba a exponer para defender la moción. Está claro que a los políticos se nos llena la boca con la defensa de lo rural y ante el problema más acuciante que tienen ahora, tengo la sensación de que los hemos dejado un poquito abandonados. Pues vamos a retomar lo que ya se había empezado, vamos a volver a intentar reunirlos, hagamos todo lo posible, hagámosles ver la importancia de lo que ya han dicho ustedes, la importancia de la denuncia y todo esto. Non se deixou a nadie abandonado en ningún momento. No, he dicho que tengo la sensación de que los hemos dejado al pairo. No estoy acusando a nadie, señor alcalde, no se me defienda cuando no le ataco. Ni no anterior mandato, ni neste, deixamos a nadie abandonado. Más non podemos facer. Que no es lo que yo he dicho. Lo que sí podemos es, en paralelo con las conversaciones con la Xunta, con la buena disponibilidad del Concello y de la oposición, vamos a hacer todo lo posible para que se retomen las conversaciones, para que la gente se conciencie de que lo más importante es que denuncien, bueno, y todo lo que han estado ustedes exponiendo. O sea, yo creo que no hay más que... todo pleno, que nos poñamos de acuerdo todos para solucionar un problema. Perfecto. Bueno, votamos entonces. Votación. ¿Votos a favor? Vale, unanimidad. Y la siguiente moción, moción de urgencia do Grupo Mixto instando a adopción de medidas para a desafectación dos terreos da enseada da Preguiza. Vamos a votar urgencia, votos a favor da urgencia. Logo, Grupo Mixto, non sei se sabe. No. Quita, podes introducir. Disponla ya, que después así ya no... Si encuentro la moción que la tengo aquí en medio del todo. Entonces ahora mismo no me la encuentro, si alguien me la puede... Ya la tengo. Gracias. Tengo tanto papel.
No ano 2004, o Concello de Ortigueira solicitou á Administración do Estado que procedese á desafectación dos terreos situados na antiga enseada da Pregriza de dominio público marítimo terrestre. Este procedimento resultou ser de gran complexidade, posto que, tras corridos 15 anos, aínda sigue sin resolverse. A desafectación posterior e posterior cesión dos terreos de A Pregriza beneficiaría a todas as entidades que foron instalándose nos mesmos. Isto sería especialmente de interese para o propio Concello, en tanto que podería desbloquearse a cesión do edificio municipal onde se sitúa o centro de saúde a favor dos Sergas, e, polo tanto, xa non asumiría os gastos da súa conservación e mantemento. Tamén poderían acometerse outras actuacións como a renovación e ampliación das instalacións deportivas municipales, a posibilidade da cesión ao centro das Promor, etc. Na actualidade, este procedimento atópase cunha importante dificultade, como é que a Administración competente aínda non realizou o novo deslinde. Paso previo esencial para poder continuar coa súa tramitación. O actual data de 2003 e segue mantendo estes terreos en zona de dominio público marítimo terrestre. Ata que este trámite se leve a cabo, o Concello de Ortigueira non poderá adaptar o seu planeamento urbanístico e, consecuentemente, a creación das parcelas que serán obxecto da cesión non resulta posible. Sendo esta unha cuestión de interese para todas as administracións públicas implicadas, Concello de Ortigueira, Xunta de Galicia e Administración do Estado, o Partido Primeiro de Ortigueira propón que o Pleno da Corporación adopte o seguinte acordo único: instar a Demarcación de Costas de Galicia e o Servicio de Patrimonio do Estado a incoación do procedimento de deslinde do dominio público marítimo terrestre co obxecto de poder culminar a cesión dos terreos emplazados na enseada da Pregriza. Ben, Isabel? ¿Lo la vas a poner? Ah, ya está. No se dice más nada. Sí, luego después, o queréis que lo defienda ya de antemano, a mí me da igual, ¿eh? Si queréis, lo digo ya de antemano. Vamos a ver, esta moción surge del interés mostrado por todos los partidos presentes en la corporación, en principio, inicialmente, como intento de ayuda a Promor, a solucionar mediante una cesión de terrenos, si fuera posible, sus problemas financieros y poder abrir el centro de día como posible solución de parte de sus problemas, ¿no? Con este, objetivamente, en primer lugar, primero Ortigueira solicita al Concello el expediente total de la situación de los terrenos y después solicitamos una entrevista con la técnico municipal, al que también se invitó a toda la oposición y en la que también estuvo la concejala de urbanismo, y que por parte de nuestros compañeros del PP terminó de una forma un tanto abrupta. Pero los que preferimos escuchar las explicaciones, amables explicaciones de la técnico municipal, nos permitió desencoirar, digamos, o al menos intentar entender gran parte de la problemática que esto tiene. Posteriormente, mi grupo se reunió con el señor secretario, con la técnico municipal nuevamente y la antedicha concejala de urbanismo, que por cierto les quiero expresar mi gratitud por la paciencia, la claridad y el intento serio y razonable de resolver nuestras dudas y aportar soluciones. O sea que muchas gracias a este personal. De ahí salimos con la idea de realizar una moción presentada inicialmente por el grupo de gobierno y asumida por nosotros, en la que se dejaba clara la situación y se manifestaba que la única posibilidad de acción que como ayuntamiento podemos realizar es la de solicitar el deslinde. Efectivamente, en la página oficial del Ministerio aparece el deslinde bordeando toda el área que incluye el Instituto, Hacienda, el cuartel de la Guardia Civil, las Promor, el centro de salud, la piscina y la zona deportiva. Todas estas instalaciones están todavía, a día de hoy, dentro del dominio público marítimo terrestre. No están deslindadas y, por lo tanto, son dependientes de la demarcación de costas. Para solucionar este problema, el primer paso debe de ser la retirada de esa línea, el deslinde, la desafectación de los terrenos. Es cierto que en el año 2013 se recibió el informe de innecesariedad de los terrenos por parte de la demarcación de costas, pero ese expediente se quedó ahí y la desafectación todavía no se ha producido y es la demarcación de costas la que tiene que realizarlo, y ahí está de momento el tema. Esta moción en principio la iba a presentar el partido del gobierno y nosotros la íbamos a apoyar de forma conjunta. La hemos tenido que presentar finalmente nosotros porque el señor alcalde considera que se puede entablar un conflicto diplomático con costas
si presenta la moción el Partido Socialista. No, no es eso, no entendí. No es eso. Eso es lo que yo oí, señor alcalde. Eso es lo que usted dijo en mi presencia. Vamos a ver, no es un conflicto diplomático. No, ya. Nosotros lo que decimos es que esto que pedís ya se está haciendo. Lo único que puedes hacer con esto es decirle que todo, que es lo que vamos a hacer, de decirle que toda a corporación estamos de acuerdo en que agilicen os trámites canto antes. Conflito xo hai. O conflito xo o temos. Está máis que creado, non? Porque eles entenden que nosotros temos que informar unha serie de cousas e nosotros sabemos que non somos nosotros que temos a competencia de informar, por un lado. Por outro lado, ven a parte do deslinde. Cando se foi o deslinde? Antes ou despois da desafectación? Según Costas, primeiro é a desafectación, e se que este desafectado e sepa como vai quedar o tema, fará o deslinde. Aí hai unha serie de contradicións. O conflito está creado. Nosotros levamos varios días pedindo a autorización para facer a coberta da piscina. Non temos. Conflito xa temos. E no día de onte que falei con el, co jefe de marcación de costas, me manifestou, hombres, que eso tendríamos claro, que arreglable e tal, pero a piscina temos como a temos, e non podemos meternos a facer a obra porque non temos autorización de costas. Pero os Everas, para facer as obras que van a facer agora na coberta da piscina, se non temos autorización. Entonces, un pequeno conflito aí, que o resolveremos, que o leven moi ben con o jefe de marcación, con Rafael Emil, pero el defenderá o seu e nosotros a nivel de corporación do Concello defenderemos o noso. Agora, eu non digo nada máis. A moción, para min, tirade para diante, sabes? Despois que apoio ou que non apoio, vamos a ver ao final. Eso lo veremos al final. Vamos a razonar todo e despois veremos. En todo caso, por supuesto que la moción la presentamos, no hay ningún problema, y esperamos el apoyo unánime. No entiendo ni entenderé nunca que sea más importante la defensa o el no cabreo de una administración antes que el interés legítimo de nuestros vecinos. Una vez aprobada la moción, esperamos que, ya que tiene resuelto el tema de la remuneración, que ese tema ya lo hemos separado a un lado, ya tienen ustedes el sueldo pertinente aprobado, entonces espero que se apliquen a dar la tabarra a la demarcación de costas para que día así... Ponte a corregir outra vez. Eu non deixei para nada de traballar no Concello de Ortigueira desde hai 5 meses, con remuneración ou sin remuneración. Muy bien. Ahora, le aplaudo por ello. Aquí todos los días igual. Pero bien, eso pues ahora con más motivo todavía, que ahora tengo un acicate. Muy bien. Y pues eso mismo, que den la lata, den la tabarra, llamen por teléfono, porque esto solo se arregla así, y que la demarcación de costas inicie de una puñetera vez el deslinde. Porque sin eso no hay absolutamente nada que hacer. Por eso pedimos la desafectación, que se inicie la desafectación como un acuerdo plenario. Hay que solicitarla, repito, insistir, y si es necesario, estar al teléfono todos los días hasta que ya está bien pesado, ya la vamos a hacer, hombre. Pues hasta ahí habrá que llegar. Estamos aquí para defender lo nuestro, a nuestro ayuntamiento y a nuestros vecinos. Y si para eso hay que enfrentarnos a otra administración, sea la que fuere, pues habrá que hacerlo. Nuestra prioridad debe ser nuestro pueblo. Para eso estamos en representación de él. Muy difícil. Muchas gracias, señor alcalde. O máis grave é que Aspromor, como nos dixo a súa presidenta, non pode esperar moito. E temos que ser áxiles. E se o señor Emil é o responsable, e eu me enfadei, señor Cita, non coa técnico, me enfadei porque me dou conta de que, cando se lle pregunta, sí que había un informe. E días antes se foi coa presidenta da Aspromor a falar con Emil e tiñamos informes. Entón, por iso me enfadei. Por iso me funde de maneira bruta, porque me enfada, porque hai unhas persoas que están sufrindo que esta situación teña este bloqueo. Hai xente que está traballando que a mellor non está cobrando as súas nóminas porque non se pode facer nada e non teñen tempo. Entonces, o que temos que intentar entre todos, e aí estou de acordo co Dr. Pita, é que este señor, se é competencia súa, que xa o dubido, pois que desafecte canto antes. Pero canto antes ten que ser canto antes, porque no ano 2004, que era o concejal vostede, hasta hoxe, imagínese os anos que pasaron. Entonces, Aspromor non pode, e non lo dixo a presidenta, que non aguanta.
Por lo tanto, ou arreglamos isto ou nos vamos quedar sin Aspromor. E iso é o grave. Que agora todos estamos de acordo, claro está que estamos de acordo, Dr. Pita, en que isto ten que ser así e votaremos todos a favor, como vamos votar en contra? Naide vai votar en contra. Pero iso vai significar que se vai a agilizar o tema. Eso é o que me preocupa a min. Eso é o que me preocupa a min. Por lo tanto, eu dicirlle ao señor alcalde que é o que nos representa a todos, pois que presione de unha maneira activa, que teña os informes todos encima da mesa, que algún xa tiña, e que a ver si este home, si é a súa competencia, pois desafecta e a partir de aí pois temos máis sorte da que estamos tendo últimamente. Moitas gracias, señor alcalde. Sí, Isabel. Direi algo, non? Sí. Bueno, de todos é sabido que todos os 13 temos un especial interese por que Aspromor saia adiante. Non é que teñamos que ser áxiles, é que tamén temos que ser discretos. Tamén. Paréceme. É un tema complicado. Se fora fácil, no 2004, hombre, eu entendo que houve moita deixadez. Pero algún de toda a corporación que houve, algún iluminado concelleiro habería. Entonces quero dicir que teñamos que ser discretos. Non vai a ser que tamén presionemos demasiado, quero dicir, a Costas, sin saber ao mellor a competencia é de Costas agora mismo. Entonces, eu máis que de sobra está demostrado, e eu sei que Aspromor sabe de sobra que o compromiso de toda a corporación é con Aspromor, eu máis que nada direi discreción, e é dicir, o que se vende é que se consiga, non que no propoña. E eu sou máis partidaria, sempre o digo, de vender o peixe cando xo temos. É dicir, discreción, e aquí hai unhas administracións que hai que ir con moito tacto con elas, porque son as que teñen que dicir a última palabra. Non teño máis nada que dicir. A ver, si eso no contradice, a ver, nadie dice que vayamos a bombo y platillo anunciando en la prensa que vamos a presionar a Costas. Lo que digo es, evidentemente, el único paso posible ahora mismo, y vaya por delante que esto, un deslinde, no es una cosa que se hace en 2 días, ni muchísimo menos. El único paso factible es que esta corporación le diga directamente, como tal corporación unánimemente, a la demarcación de Costas, señores, el deslinde lo tienen que hacer ustedes, inícienlo ya. No he dicho que lo pongamos en la berza. Bueno, la berza da igual, que nos iban a enterar. Que lo pongamos en la prensa local. Se trata de presionar de una administración a la otra, de forma que háganlo ustedes, que tienen que hacerlo, y háganlo ya. Sí, sí, se he entendido perfectamente, solo digo que a mí pareceme con toda la discreción que diga, pero con insistencia. Bueno, eu quero aclarar un tema. Bueno, en primer lugar, Valentín, así un pouco por hora, non? Non sei como foi o enfado, nin como foi ese momento, nin nada. Seguro que foi, pois, un enfado normal como podemos ter todos. Eu explico, eu pensei que, porque vostede dixo que non había informe ningún, cando a técnico me dice que hai un informe de abril que ten vostede na súa mesa, entonces que quere que lle diga? Espera, que eu vou contestar. Eu os técnicos pidolles moitos informes, de cousas que eu non entendo. Non, eu falaba das Aspromor, No, pero espere, das Aspromor tamén. Entonces, si é verdade eso. Cousas que non, por exemplo, a reparación agora da piscina. Hai 2 días ou un día que pedín un informe deso. O tema das Aspromor, pido un informe para que me expliquen e eu poida ler as veces que necesite, o que sea, para poder entender de que vai. Ese informe é un informe interno dirigido á alcaldía. Non decía nada, absolutamente nada, distinto do que se lle explicou a presidenta das Aspromor cando tuvamos a reunión no Concello ou eso. É o mismo, que pasa? Que en lugar de decirlo de palabra e que ao mellor se nos olviden as cousas, pois aí queda escrito, pero é dirigido dende o urbanismo á alcaldía, un informe interno hacia o goberno. Non hai outro, aquí non se tapa nada. Ese informe, por suposto, que non solicítalo e que a miña autorización sí que vos lo poden dar, pero sin a miña autorización, pois é un informe interno hacia o alcalde, non? Que eu non teño nada que ocultar. O mismo que me din a min,
pois vos lo van a decir a vosotros calquer técnico. Eu, en ese momento, pois pido e xa está. Eso por un lado, co cal, cando queredes algo nese sentido, non hai que enfadarse, simplemente decirmo, eu se teño máis información, eu dou. Despois, outra cousa. Non é por defender a Rafael Emil, que é o jefe de marcación de costas aquí na provincia, e non é por eso. Este home leva peleado e leva traballado moito por ese deslinde, pero non leva traballado 10 días, nin 10 meses, nin 10 semanas, leva traballado 10 anos ou máis. Pasou por 4 registradores de propiedade para dar conseguido, 10 anos son moitos anos, para dar conseguido o que agora está a punto de conseguir. Estuve aquí en Ortieira con Antonio Campos, estuvo con Rafael Girón, estuvo conmigo xa dende que entrei aquí no Concello no ano 2015, vexo a Emil por aquí polo Concello e daqui ao registro e do registro volvo ao Concello. Este home leva traballado moito por ese tema, por ese deslinde. Que haxa unha serie de irregularidades urbanísticas que vos explicou Ana nese momento e tal, e que as haxa que ir resolvendo, sí. Que nos está pasando agora neste momento? Está nos pasando que nos están pedindo uns informes urbanísticos donde, que non é só a zona das Promor, é toda a zona da Preguiza, todo o relleno que ocupou o mar e que agora é terra de edificacións. Aí está o Instituto, está a Hacienda, está todo. Hai unha serie de irregularidades administrativas que a mí me informa, a miña arquitecta de urbanismo, que hai unha ilegalidade urbanística. Entonces, aí a competencia non é nosa, non é do Concello de Ortigueira. Nosotros non somos quen de informar nada deso. Competencia de infracción en materia de costas, de marcación de costas do Estado. El, que en este caso, pois, ten a competencia. En materia urbanística, pois, que sea a Xunta ou no departamento que sea conveniente. E foi o que se lle trasladou a Patrimonio del Estado, que é o que ten que facer a desafectación, non costas. Quen fai a desafectación é o Patrimonio do Estado. Despois, según don Rafael Emil, nunha conversación que tuve onte con el, donde lle digo, a ver, isto que acabas de decir, el deslinde, fainolo canto antes. Dime, Juan, eu non podo facer o deslinde mentre non se faiga a desafectación. Non podo facer, porque é como desafectar sobre o meu terreno unha parte, deslindar sobre o meu propio terreno unha parte, e despois digo, daqui para fora é meu, non é meu, e daqui para dentro non é meu. Iso non pode facer. O primeiro que hai que facer é a desafectación. E inmediato, case a par, fai eu o deslinde. A mí o deslinde non me vai levar nada, pero necesito ese paso previo. O último que sei, último, é que pideu unha reunión con Patrimonio do Estado na Coruña, con Guillermo, que tamén é unha persona que nos está axudando bastante neste sentido, a ver como facemos todo eso. Tuvemos reunión na Delegación de Hacienda en Coruña, viñeron os técnicos, explicóuselles o mismo, exactamente o mismo que vos estou dicindo agora, e claro, nosotros no Concello de Ortigueira tampouco non vamos a facer unha ilegalidade, nin eu lle vou pedir a Pilar, a arquitecta, que faiga un informe cando ela non pode facer ese informe, porque a situación aí da Preguiza e o que se fixo aí na Preguiza é grave, gravísimo. A fecha de hoxe é gravísimo, que non fomos nosotros, non, nin nosotros, nin os alcaldes posiblemente do 2000 para atrás. Iso debeu de ser, non sei en que ano sería, 70 e pico, e ocupouse aí un terreno e non se deu legalizado. Así que se faiga todo isto, desafectación e tal, temos que modificar a parte de urbanismo, pero iso leva os seus tempos e os seus plazos. Aquí non hai nadie parado. Esta moción non lle vai perder ben, seguro, pero eu teño que defenderlo nese sentido. Foi un home que traballou moito para que isto se conseguira, 10 anos, 4 registradores de propiedade, para que solucionaran os temas de registro. Non lle vamos tirar pedras. Que lle diremos? Que nos surge. Pero e costas, pensado outra cousa, costas non é só a Preguiza. Unha gran parte do Concello de Ortigueira ten costas. É unha persona que nos está axudando moito en outros sitios. Eu creo que a nivel institucional, Luís, non é porque eu vai a ter un conflito diplomático. Un respeto institucional, como alcalde sí que eu teño que ter, que foi o que dixo Isa antes. Claramente, además. Con permiso. Pero, si me lo permite, de la reunión que hemos mantenido, porque yo soy un lego arquitectónico, tanto el señor secretario como
la concejala de urbanismo, como la propia técnico municipal, dejaron claro y meridiano que no procede ningún tipo de desafectación si no hay primero un deslinde. Dicho en Román Paladino, la línea de demarcación de costas está establecida de una manera que hoy es absolutamente irrelevante o absurda. No es la línea marítima la que ahora mismo tiene. Tienen que retirar esa línea y lo hacen cuando les dé la real gana a ellos. Con todo mi respeto, y por muy buena persona que sea el señor de Costas, no tiene por qué verse ni cabreado, ni influenciado, ni mosqueado, porque legítimamente el Ayuntamiento de Ortigueira intente que se lleve adelante un proceso de deslinde marítimo terrestre, porque no es acorde a lo que hay. Y si ese deslinde permite luego arreglar otro tipo de circunstancias, pues miel sobre hojuelas. Pero aquí no procede, legalmente hablando, al menos eso es lo que nos han transmitido, nada más que el deslinde. Punto, pelota. Entonces lo primero es el deslinde y después ya iremos viendo. Y repito, esto no es la solución de nadie, porque esto va a llevar mucho tiempo, no es fácil, complejo, etc. Pero eso no quita para que lo intentemos. Y si se enfada, pues para él. A mí tanto que están falando, ahora a mí surgeme outra duda. Se o Concello non pode facer un informe polos técnicos municipales e se a competencia da Xunta e a APLO e se están ilegales, que pasa? Que vamos a tirar todo? No, porque no se puede meter, no. No, a ver. Es mucho más complejo que todo esto. Vale. Me imagino que el secretario estará explicando lo que nos explicó antes. Claro, vamos a ver. No, que me comenta o señor secretario, bueno, puede llegar a palabras, no. Bueno, que vamos a ver, o que mantén é que en este caso o jefe de marcación de costas ten razón, que ao final que é o deslinde, pero que en Hacienda, en Patrimonio do Estado, que están levando están confundindo ou levando a vez o que é a cesión e enajenación dos terrenos que o que é a desafectación. E aí é onde está o error. A ver se son capaces de entenderlo e a ver se somos capaces de resolver. Mas, quizás, decía antes Valentín, que non sabe se a responsabilidade ou competencia ou tal que sea directamente de costas, non? Eu creo que o mellor, posiblemente, dá a impresión de que está máis o mellor no outro lado. A ver se conseguimos que se vaya e que o entendan, porque senón hai un problema non só coas promos, sobre todo a corto plazo, pero despois co resto tamén, porque está todo en situación irregular. Claro, e aí era a que acabo de facer eu a pregunta, se está en situación irregular, os técnicos non son competentes, non recae neles a labor dele e derívase á Xunta, que vamos tirar a Guardia Civil, a piscina e todo. Pero tú dices, claro, é que eso é, sí. Hombre, non creo que chegue hasta... Además, non vai Hacienda a tirar con Hacienda. Bueno. No creo yo. Si no hablan el mismo idioma, no se entiende. Lo primero que hay que hacer es hablar el mismo idioma. Bueno, simplemente, pues eu creo que eso que está falado, tratado, seguiremos, a ver que pasa o martes, a ver se o martes, en esa reunión que vai haber, pues eso, con Patrimonio de Estado, a Delegación de Hacienda da Coruña, a ver se chega algún tipo de acuerdo e a ver se conseguimos dar ese paso. Decíamos antes que as promos e o resto todo. Por que leva tantos anos así? Porque non é fácil. Estamos no ano 2019 e isto é xa desde o ano 2008 intentando solucionar eso. É unha locura, son moitos anos. Vamos a insistir. Bueno, tamén se o conseguimos agora, pois a corporación pues podemos estar orgullosos. Vamos a ver si lo hemos conseguido entre todos. Pues vamos a intentarlo. Bueno, hacemos a votación. Luego, ¿votos a favor? Vale, unanimidad. Bueno, siguiente. Bueno, más no hay. Tengo una moción de urgencia, si me lo permite. Sí, vale. Tienes que decir de qué va para poder votar. Sí, claro, va de la carretera de las Pontes. Y si me permite que explique una cosa antes de votar la urgencia, tal como se habló en comisión, siempre es preferible presentarlas en el orden del día, y eso lo intentamos.
Pero ahora bien, señor alcalde, nosotros presentamos en tiempo y forma esta moción. Yo no sé cuál fue la causa, entiendo que es un error de ustedes, porque nosotros la presentamos igual que las otras dos. No se incluyó, a lo mejor por la vorágine de... No, son conscientes de que se falou desa moción. Sí, y yo la presenté en tiempo y forma. Entonces les pido que me aprueben la urgencia, aunque no sea tal, por mor de que ha sido un error suyo. Sí, asumo os error, ainda que non son eu que tal, pero asumo os error de que esa moción entrou xunto cas outras. Si votamos la urgencia, pues yo paso a defenderla. Sí, votamos logo votamos a urgencia. Votos a favor da urgencia? Vale. E podes expoñer a disculpa, Luis, perdón. En primer lugar, muchas gracias, disculpas aceptadas, como no. Y la moción dice que a estrada AC101 que une os concellos de Ortigueira e As Pontes ven sendo dende hai moito tempo noticia polos numerosos incidentes que ocorren no seu trasecto debido a condicións adversas de néboa e a presencia de animais soltos que fan moi perigoso o seu tránsito no inverno. Estas condicións adversas acentúase coa presencia do que estamos sufrindo ahora, choiva e vento. É moi corta, non vos vou aburrir. As condicións meteorológicas adversas únese a casi nula visibilidade das liñas da estrada que non foron repintadas dende a súa inauguración e as escasas medidas antinéboa que si existen noutras estradas con parecidas condicións. Co risco que isto supón para todos os que a diario, como o señor Valentín, transitan por esta estrada. Por isto, e para tentar evitar os posibles accidentes que se poidan dar, propoño a consideración do Pleno o seguinte acordo. 1. Solicitar da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade a adopción de medidas de seguridade na estrada AC101 onde se inclúa a pintura das líneas da estrada que actualmente son prácticamente invisibles, así como a instalación de medidas antinéboa que faigan a condución máis segura. E 2. Comunicar aos veciños concellos das Pontes e Mañón afectados tamén por esta estrada este acordo para que se teña ben faigan a mesma reclamación á Consellería de Infraestructuras e Mobilidades. Vale, ben. Isabel. No, é que eu pensei que a retiraras tú da orden do día. No, esa foi outra dos temas que tratamos en, bueno, a oposición. Entonces, xa temos suficientemente expostos os motivos. Vale, ben. Bueno, nada, eu falei coa conselleira e xa lle tramitei este tema e non teño máis que dicir. Vale. Bueno, Auri, de este tema. Sí, xa está tramitado o tema. Eu, e a mellor ter que dicir algo. Solo quería decir unha cousa, sin ánimo de ofensa ninguna. Hace unos días salía en la prensa que el señor presidente Alberto Núñez Feijóo de la Xunta se comprometía a hacer más seguro el vial que transcurre desde Vivero hasta la AG64 pasando por la Ganidoira. Bueno, porque nosotros no tenemos el mismo derecho. Temos o mismo dereito que outros. Eu, aparte pola esa carretera, como a maior parte dos días, vamos moito e vese que hai, sobre todo en adiante, moito peligro. E animales e todo este tema. E animales sueltos na beira e a veces, pues siniestros, non? Eu vexo ben, vexo que por parte do Concello de Ortigueira que, pues eso, que instemos a Xunta a que nos faiga estas obras de seguridade, vale? Dende logo, xa se lle dará traslado mañá e lle comunicaremos eso. Ten moitas máis necesidades no Concello de Ortigueira e sobre todo o servicio de conservación de estrada está funcionando bastante mal no que é o Concello. Non é por nada, non é porque na Xunta este o PP e non este o PSOE ou no goberno de Estado. Vexo eso, e vedelo os outros tamén. Están desatendendo moito o que son os desbroces e os cuidados e todo este tema, vale? Entón hai que trasladar que non só isto, un pouco todo, que nos teña ben atendidos, pero parecenos ben a moción, non? Bueno, pois vamos a facer a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, non hai máis mocións de Xunta. E as vías de control, resolucións da alcaldía adoptadas dende a última sesión ordinaria, tedes conta de todas as resolucións. E o seguinte xe robos e preguntas. Temos que responder a preguntas. E despois tomamos nota de
Hasta luego. Sois tan amables de pasarme bien, por favor. Gracias. Audi. Sí, sí. Sí, entonces las preguntas que nos había formulado, bueno, no anterior pleno ordinario formuló a señora Arrego, que era como está a situación do call center, fíxose algunha inspección, falouse coa empresa, recuperáronse parte dos cartos, cumpre coa subvención que se lle concedera. Bueno, a resposta é que finalizado o período de 5 anos polos que se lle foi concedida a subvención, vaise iniciar o expediente de reintegro da subvención, xa que a falta dos datos definitivos pola documentación recabada hasta o día de hoxe non cumpreu cos requisitos de mantemento dos 25 postos de traballo. A segunda era que trámites se fixeron desde o anterior pleno ou desde que se advirteu da situación do servicio de axuda a domicilio en relación a Virxe do Carme Viraxes. Non me contestes, que xa me contestache antes. En que situación está o saneamento do río Valeo e o de Senra? Bueno, en principio está pendente dunha reunión con Agua de Galicia. Para cando van a comenzar co inicio do Plan Xeral de Ordenación, puxeronse en contacto coa empresa redactora que foi contratada polo anterior goberno, reclamaronlle parte dos cartos que xa cobrou. Ben, o 17 de setembro o goberno municipal, por medio da Conselleira de Urbanismo, puxose en contacto coa empresa Monte Oliva. O día 3 de outubro tivo lugar unha reunión con dita empresa. En canto así se reclamaron os cartos que xa cobrou, dita reclamación en principio non procedería, posto que o que este concello ten aboado a citada empresa foi polo traballo realizado. O día 5 de novembro iniciouse o procedimento de extinción do contrato do servicio de redacción do Plan Xeral e o seguinte paso será a licitación de un novo contrato. Para cando as ordenanzas pendentes como a de inmobles en desuso e a de feces de animais, ben, a que está máis adiantada é a de feces de animais e estamos traballando nas dúas, esperemos que pronto. Como se controla o horario da xornada? Xa funcionan as máquinas que foron postas para este fin. Ben, no Concello de Ortigueira hai dúas máquinas que no seu día foron mercadas para que ficharan os traballadores e as traballadoras. A día de hoxe non están funcionando porque hai que comprar o programa, mercar o programa para instalarlo, para que se poida proceder ao fichaxe. Os traballadores e traballadoras do Concello están fichando a súa xornada de traballo, tanto a entrada como as saídas, en papel, con bolígrafo. Estáse a elaborar o reglamento que está xa, creo que en fase de negociación, tanto o reglamento tanto de teletraballo como de fichaxe dos traballadores e traballadoras. En canto isto sea así, esperemos que nos próximos orzamentos poida ir unha partida para mercar os programas que deben ser instalados, como dixen, nas máquinas de fichaxe. Cando se van a conceder as axudas a deportivas, a deportistas están xa nos últimos trámites para ello. Iniciaron os trámites para a contratación dos socorristas de cara ao verán do 2020. Iniciáronse as xestións para acadar de xeito óptimo a contratación de persoal de socorrismo para as praias de cara ao próximo verán. Cando comenzarán as obras da depuradora despasante? Ben, as obras para poñer a funcionar a depuradora despasante iniciáronse no mes de febreiro deste ano. E pode que si cometo algún erro, eu, alcalde, permíteme que bueno, que alguén diga algo, porque sei que ontem ademais houve unha reunión informativa, non constame que houve unha reunión informativa, se cometo algún erro, pois nada, con permiso para corrixir. Deste ano, como decía, iniciáronse no mes de febreiro deste ano e ainda que estaba previsto rematalas no mes de agosto non foi posible debido aos numerosos problemas técnicos cos que a empresa adxudicataria
se foi encontrando. O mércores 13, onte, tivo lugar unha reunión informativa cos veciños e veciñas de Espasante para informalos do estado das obras na que estivo presente a Concelleira de Veciñanza, o alcalde e tamén Viacua, a empresa que está realizando as obras. De que aplicación orzamentaria se sacou crédito para cambiar os tapetes das pistas de palo? Creo que xa está contestada. E as preguntas do conselleiro señor Pita. Por que non se celebrou este ano a carreira popular de agosto en Ortigueira? Ben, a celebración de unha carreira deste tipo leva aparellada unha infraestructura importante en medios humanos, abreuse unha suscripción para xente voluntaria, co fin de que colaboraron no controle e desenrolo da carreira. Non se acadaron os obxectivos de persoal necesarios, por tanto, ante o risco de organizar e celebrar a carreira sen asegurar que a mesma se desenrolara con garantías de seguridade suficientes, optouse por non celebrar. Cales son os prazos concretos para sair do plan de axuste? Ben, non existen plazos concretos, existen requisitos. Requisitos que o Concello de Ortigueira e o Goberno Municipal entendemos que cumprimos, posto que o requisito fundamental era non ter contraída deuda financiera ou deuda pública, e o Concello de Ortigueira non a ten a día de hoxe. Ainda así, o Ministerio de Facenda entende que o préstamo da Diputación que temos contraído coa Diputación Provincial ou coa Diputación Provincial e fixo este Concello e co que se cancelou parte desa deuda financiera, entende que é deuda diferida, por tanto non nos permite salir do plan de axuste. De todas formas, creo que xa o dixen en algunha ocasión e en algún pleno anterior, ese préstamo, a intención de cancelar o préstamo da Diputación está aí, no momento en que as condicións económicas do Concello, sin ver menoscabados os servicios básicos, o permitan, que non vai a ser posiblemente este ano, como xa o dixen tamén no anterior pleno. Por tanto, ese será o momento de ver cancelada esa débeda en que poidamos solicitar a salida do plan de axuste sempre e cando o Ministerio de Facenda non cambie de criterio, porque, como xa tamén explicamos, ese é o criterio do Ministerio de Facenda, que desde logo non comparte o Concello de Ortigueira nin algúns especialistas xurídicos consultados. E, por tanto, bueno, pues esos son os plazos, non, esos son os requisitos. Ten o Goberno algún plan para suplir as baixas nos servicios de limpeza de praias e estradas? Pois, agora neste momento os servicios de playas nas estradas son contratados, creo que, bueno, está o compañeiro de servicios que pode dicilo, para a limpieza de praias na primeira verán, e, por tanto, en este momento non hai ningún plan, pero cando se acerquen as datas serán contratados novamente, casi con seguridade, o mismo que a limpeza de estradas, que non sei a que se refire exactamente coa limpeza de estradas, supoño que será, non sei se son as rúas, si son os desbroces, non sei. Falouse coa demarcación de costas para mellorar os accesos ás praias. Pois, sí, o que pasa que, bueno, non sei tamén se refieres ás pasarelas das playas, non é que tan general a pregunta. Bueno, pois foi retirada a pasarela principal, que estaba moi deteriorada ante o risco, bueno, pois de que ocurrise algún daño, e evidente farase a reparación das outras pasarelas en aquelas pezas que estén deterioradas. E son pasarelas que se puxeron xa fai moitos anos, e evidentemente o paso do tempo e as inclemencias, estar sometida tanto ao sol como á agua de mar un ano tras outro, pois está facendo que se deterioren agora con rapidez. E evidentemente tendremos que pedir a autorización de costas para facelo. Quen asumirá a responsabilidade en caso de accidente coas pasarelas rotas? Bueno, pois a responsabilidade civil, si ocurre e o gallá que non, vai a corresponderlle ao Concello de Ortigueira. Bueno, a ver, creo que acabei, non sei si... La de la pregunta de la depuradora, pero como ya lo he dicho antes, dejemos la cosa.
En canto ás preguntas do PP que medidas se adotaron en materia de socorrismo e vigilancia de praias, non sei por que teño aquí, que xa está contestada, porque non sei se había tantas preguntas. Creo que salía antes co tema de que a fixera a señora Rego e que xa contestou, non sei, se queren volvo a ler, volvo a contestar. Como están as axudas á natalidade? Ben, pois están xa na última fase de fiscalización, creo recordar que fai uns días, o sea que tamén estarán a punto xa de salir. Por que saca un bando sobre as terrazas o 10 de setembro e non antes? Bueno, pois sempre conscientes de que o verán é a temporada óptima para os hosteleiros, fundamentalmente do Concello de Ortigueira, non se actuou durante a campaña do verán, aínda que había numerosas queixas de vecinos e veciñas, porque se viron molestados de algún xeito na súa actividade diaria ou incluso no seu descanso nocturno pola actividade que había en torno á hostelería do Concello. Por tanto, esperouse a que pasara a temporada alta ou a temporada de máis concentración de turistas no Concello de Ortigueira para sacar o bando, sendo conscientes de que a ordenanza en canto ao uso deste tipo de instalacións é moi restrictiva no Concello de Ortigueira, no obxectivo de buscar un equilibrio entre os intereses dos hosteleiros e os dereitos de todos os vecinos e veciñas de Ortigueira, convocouse a todos a unha reunión aquí no Concello e estáse intentando modificar, e supoño que acabará modificándose a ordenanza para facela quizás un pouco máis flexible, como digo, co único objetivo de buscar o equilibrio entre o beneficio que poden sacar os hosteleiros e hosteleiras na súa actividade co dereito de descanso, e non só de descanso, sino tamén de accesibilidade. Habría que nos quedan 15 minutos. Bueno, para que podo ir. Espero que falen todos. Vale. Aquí non poden falar, que hai... son preguntas. Por que non funciona correctamente o parque acuático? Bueno, certo que o parque acuático non funcionou correctamente durante o verán. Isto foi debido a un fallo mecánico de unha das pezas que está estropeado. Por que van a decir ustedes non foi posible arreglalo? Pois porque para esa peza en concreto non existe distribuidor en España, habrá que preguntar... Como la depuradora es que Alemania. En Estados Unidos habrá que preguntar a quen no seu momento deu instalar ese parque, porque él comprou ou se lle puxeron pezas que hai que poner. Pero esa é a realidade, seguramente non se valoraron esos inconvenientes cando se puxo en funcionamento iso que agora nos atopamos. Esperemos que estea pleno rendimento en época estival. Vale. Sí. Moi ben, señora Auri. Non caia no mismo que facía o anterior portavoz ou a concelleira Vanessa Trevín e me salta as preguntas. Salten? Sí. Foi sin querer, perdón. Acabamos. Levo desde a outra legislatura esperando que me dían unha explicación de por que se abreu un camiño en San Claudio de non sei cantos metros, incluso enseñei unhas fotos e siguen sin darme contestación. En que situación está o Río do Valeo? Quero facer unha pregunta. Xa están todas as firmas conseguidas? Sí. Con referente a cando se van conceder as axudas deportistas, isto xa mo dixo no pleno de febreiro do 2019. Con estas eran as que me quedaban. Xa lles dixen que iba a seguir preguntando sobre que trámites estaba, como estaba o socorrismo, e xa lles digo que se teñen algunha dúbida en facer os trámites que se poñan en contacto co Concello de Xove, que vai bastante avanzado nese tema.
hai moitas queixas de todos os veciños e eu únome a todas esas queixas ca dificultade que hai en poñerse en contacto co Concello de Ortigueira. Eu que habitualmente, sí, señora Bello, non se poña así, eu habitualmente falo con Concello de Cariño, con Concello de Viveiro, con Concello de Cerdido e con moitos, e é imposible. Principalmente un xoves é prácticamente imposible poñerse en contacto co Concello de Ortigueira. E senón eu só lles digo, e a miña compañeira de traballo tamén o sabe, señora Elisa, que é prácticamente unha tarea imposible, é máis fácil vir ao Concello que chamar por teléfono. Rógolle que limpe os arredores do Centro Social de Loiva, porque esas plantas autóctonas a xente de Loiva non nos gusta velas. Rogo tamén, e agora voulles dar, que a mí sempre me gustan as fotos, rogo que, se seguro que sabe o Concelleiro de Obras e de Urbanismo onde están estas, están desde o ano 2016 estas planchas, en San Adrián. Espero que as planchas sean dunha empresa que non nos paguen o alquiler, que non nos cobren o alquiler. Estas planchas agora mismo, co tempo que levan aí, xa están ancladas. A parte de termos, se os queren... Non os queren porque o van facer ou porque non lles interesa. Porque lo tengo a medio metro, eu lo veo. No, pero para que se lle recorde. Para que se lle recorde. Despois rogo que os plenos ordinarios, que para iso fixemos unha moción, que para iso foi uns acuerdos, que foran os viernes os plenos ordinarios ás 8 e que os plenos, a parte diso, que fora o día decidido entre os portavoces. A mí naide me comunicou nada, aquí foi decisión propia do alcalde, pero eu acórdome que votei e que se decidiu isto. Entonces, volvome a pensar que volvemos na mesma dinámica que na legislatura anterior. A diferencia, esta minoría. Non teño máis nada que decir. Ao final. Vamos a acabar, que si non disfratemos. Seré muy breve y les pido perdón por no habérselas podido pasar como la vez. Si les hace falta, se las hago llegar a posteriori. Vale. En el último pleno ordinario se aprobó la elaboración de un informe económico previo a la reunión, a la revisión a la baja de la tasa por expedición de certificados urbanísticos. Se hizo tal informe, se mandó a hacer. Los proyectos del POS 2019 que abarcan unos 816.000 euros deben presentarse antes del 19 de diciembre. Y les recuerdo que estando en minoría, necesitan acuerdos con las demás fuerzas políticas para su aprobación. Ya han decidido qué proyectos presentar y cuándo tienen pensado hablar con el resto de los partidos. Rogaríamos que a esto contestaran hoy si pueden, porque es que esperar hasta el próximo pleno, acabando el plazo el 19 de diciembre, pues no sé yo. Hemos aprobado en el pleno de conformación y organización la realización de una comisión de gobierno semanal. Lo ha anunciado, lo ha dicho antes Isabel. Sin embargo, desde aquella, según los libros de actas de la comisión de gobierno, solo se han celebrado 2 más una hace poquito, en los últimos 5 meses. No parecen muy necesarias, ¿no? ¿Por qué no la reducen a una mensual? ¿O es que estaban esperando a las susodichas asignaciones? Desde que aprobamos la solicitud a la Xunta de la extinción de los consorcios forestales, nos ha respondido la Xunta qué pasos se han dado hasta ahora. El tiempo, como he dicho anteriormente, se nos echa encima. ¿Qué pasos han dado en lo tocante al tema de socorrismo? También rogaría que me contestaran hoy, porque es que el curso se inicia en enero. Le vamos a contestar en el siguiente pleno. Bueno, pues tarde fiamos, porque, repito, en enero empieza el curso, en diciembre quedan las inscripciones. Pues muy bien. Y 3 últimas. Se han retirado las tablas de acceso a la playa de Morosos. Entiendo que las han retirado ustedes. Esta ya casi me la contesto yo mismo. Y supongo que las van a sustituir, ¿no? Esa es la pregunta. ¿Las van a sustituir? Luis, formula las preguntas porque... Sí, entiendo que las van a sustituir. O eso espero. Esa es la pregunta. ¿Han hecho algo con respecto al cambio de las tuberías de fibrocemento que abastecen fundamentalmente el agua del CEIP José María Laje, aparte de otras? ¿Se ha hecho algo al respecto? ¿Qué tienen previsto para la reparación de las deficiencias de la cubierta de la piscina municipal?
estamos con el temporal, a ver qué ocurre. En vista del temporal que nos asola, han pedido ustedes, lo hemos pedido todos nosotros, permiso para limpiar los cauces de los ríos. Se están desbordando, sobre todo en el Loiva, según nos cuentan. En penúltimo lugar, los cortes de luz de ladrido de forma recurrente, se han enterado a qué se debe, cuál es el problema y si hay soluciones. Y por último, señor alcalde, el grupo mixto exige un local adecuado y decente. Todos los plenos lo voy a recordar. Vale, ya lo sé. A ver cuántas veces lo contamos. Cuando pueda, tan pronto podamos, ya lo tendréis. No solo el grupo mixto, los demás también. Yo hablo de nosotros, del resto. Todos tienen derecho a un local y cuando haya hay para otros. No comparar un solo. Bueno, el nuestro mata dos pájaros de un tiro. Bueno, gracias. Rápidas. Pregunta, como é posible que unhas pedras de grandes dimensións impacten e rompan as vidreiras da nosa piscina? É consciente de que se este accidente sucede un día laboral, poderíamos estar aquí lamentándonos. Pois eu enseño as pedras. Son estas, Aí tuvemos moita sorte que non volva a suceder, porque isto sí que sería moi grave, señor alcalde. Bueno, nadie prevía que viñeron vendo tan forte. Levábamos un ano e pico con eso, sí, Xa, pero sabes por qué? Acabo de falei no antes, non? Non sei por qué, pero digo que as pedras non eran unha solución. Claro, se sobramos eso non habría seguros de... Claro, pero mire, Sí, eu sei, pero tamén é normal que un vento desplace esos bloques, non? Sabemos o que pasou esa noite, esa mesma noite tiñamos a festa dos camioneros aquí, moveu a carpa, torceu unha columna de aluminio da carpa, iso non é normal. Non é normal, era un vento que veu que non esperábamos. Digo que isto estaba sujetando un plástico. Tirou unha pizarra de aquí da iglesia, tamén tendríamos que estar atentos ás pizarras da iglesia, Valentín. Eu digo, señor alcalde, non lle digo que isto non é de recibo. Non seamos... Ben, vaise cobrar a mensualidade aos usuarios, porque sabemos cando se vai a reabrir o servicio de piscina e se lle vai a cobrar aos usuarios a mensualidade, claro, non haber, chama contestou entón. Cal é a causa de que desaparecer o alumbrado público na escola de música? Saben vostedes que os pais e os nenos que salen de ali e tal, van a oscuras, entonces nos lo comentaron varios veciños, entonces sería posible... Non hai luz. Non hai. Non sei que pasou, pero non hai luz. Desaparecido. Bueno, miramos esa noche. Desaparecido porque está oscuro. Desaparecido. A la luz, Continúo, mírase rápido, non teño constancia disto. Me comentan veciños residentes no edificio da avenida cal é o criterio para dar as chaves e mandos do garaxe a persoas alleas ao mesmo. Non son nosotros. É a comunidade de propietarios de... Tamén me dixeron que era o Concello, eu igual, non temos que de competencia sobre isto. Nosotros non o damos aparcamento, o aparcamento é privado, hai unha comunidade de propietarios, nosotros non damos chaves. Hai varios propietarios, aí non só... Aparte de eso, pero o Concello é propietario. O Concello é propietario de 6 plazas. O Concello é propietario de 80 plazas como o que ten unha plaza. Pero nosotros non damos mandos nin chaves. Tiene un porcentaje de participación alta. Pero non para dar llaves e mandos. A pregunta que fago é cal é o criterio ou se se pode mirar isto, porque hai moitos veciños que podemos ir a unha reunión da comunidade, a unha reunión da comunidade e nesa reunión da comunidade mostrar este malestar. Pero non máis, porque nos lo dixeron bastantes... Eu a mí tamén parece mal. Veciños. Pero bueno. E como está, claro. E como está tamén me parece mal. Nosotros pagamos unha cuota moi alta todos os anos, porque claro, temos 80, unha participación alta porque temos 80 plazas. Bueno, nas plazas de garaje computan menos que un piso. Vale, pero son casi 4.000 euros, quero recordar, 3.600 3.800 al año. El estado en que está non é normal. Pero hai un administrador desa finca que se encarga de eso. E hai unha comunidade de propietarios onde nosotros temos a obligación e debemos
de ir ás asambleas e expoñer eso. Como vostede está no mismo que estou e que non lle parece tamén ben. A mí non me gusta como está, claro, non? Claro, pues vamos a intentar a ver se lle damos solución, a ver que solución ten. Por que non se quitaron as bandeiras do muiño do campo da torre? Enseño como quedou. Foi a mesma noite. No, entonces, pero bueno, as bandeiras fixeron de vela e reventaron un pouco todos en ali e vin que iso está en condicións tal que previsión para outros anos esta xa non tal, pero quitalas cando ao mellor pois veña o mal tempo e desa maneira pois non van romper todos os anos. Bien, un ruego únicamente. Lle comento isto, a Xunta mañá salirá na prensa, a Xunta adxudica o contrato de colaboración técnica co Concello de Ortigueira para dotar o núcleo do Valeo de sistema de saneamento e depuración. Entón, o meu rogo é que non se obstaculice máis e que este proxecto para os veciños de Valeo, de Ladrido e incluso dos mariscadores, saben que vostede que é unha zona C e tal, que canto antes poidamos ter ali unha depuradora e en condicións para que haxa menos residuos traballamos moitísimo. Isto sale mañá. Non é o solo, Luisa. Mas eu tamén, e Iago, e todo eso, no tema do Valeo, moitísimo. Non se va a conseguir. As firmas, eran moitas firmas a conseguir. E ao final de todo, incluso unhas que decía, preguntaba antes se se conseguiran todas as firmas, unha fomos incapaz. Vive en Mallorca, veo a documentación de volta 3 veces, ao final non desistimos disso, non? E mandamos a documentación igual, falei que a directora dixo, manda igual, porque despois se corregirá o proxecto e xa tiraremos para adiante. Pero deu moito traballo conseguir ese isto mo mandou hoxe Etel, 14 de novembro, salirá mañá e entonces a ver si todos podemos... Donde estuvo o problema? Beneficiar. Conseguiron inicialmente as firmas, pero as firmas de ir polas casas, que con toda a boa voluntad do mundo, Pepe Llañez foi casa a casa conseguindo as firmas. Pero claro, firmo diante Pepe Llañez, el fixo por ventas, pero non valeu ninguna, porque hai que firmar diante un fedatario público, diante un notario e diante un secretario municipal. E houve que recoller todas as... Ahora temos todos, non? Pois a ver si en breve Pero de todas formas, ahora como eles vosotros executan. Perfecto, por eso. Que nosotros vamos a facer a firma. Vamos a darle Foi no 15, vamos no 9. Bueno, nada, muchas gracias. Muchas gracias, señora. Perdón. Quero pedir disculpas na segunda vez, porque sí que é verdad que había unha pregunta que quedou aí 10 días que non a copiei. Vale, pois... Non pasa nada. Bueno, pues nada, damos a... Era un consejo. Volvemos a acabar outra vez ás 12 da noite. E nada, levantamos a sesión e... Estamos...